instintos viciosos y por la violación de la voluntad. El único veredicto es venganza, vendetta, como voto y no en vano, pues la valía y veracidad de esta un día vindicará al vigilante y al virtuoso. La verdad, esta vichyssoise de verborrea se está volviendo muy verbosa, así que solo añadiré que es un verdadero placer conocerte y que puedes llamarme V. Viajo por universos paralelos, podes vir. Abro de par en par esa sanela, ¿quieres ver? Ando prendido como verso por escribir. Morro por dentro en primavera o no florecer. Como un checheno enfurecido co Kalashnikov. Cego de Ristov, antes de quedar en off. Lévame por diante os, e despois killing me soft. Papamos de tranqui como un puto Strogonoff. Quen de reventar esa cadea que me apresas en descanso. Condea meu amor. Seo con limón e cólera. Ponterra de por medio era cada renglón. Mais pena que gloria amanece e a miña vida logrando a supervivencia na extinción. O poder do rico reside na tua pobreza, en aniquilar as túas ambicións. Ganas lo que fagas, deixa de quixarte tanto, pareces o muro das lamentacións. Firme decidido como un harakiri, vai e dilla sin se te hau a rebelión. Vendetta! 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 Sin careta, cara descubierta, vendetta! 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 Sin careta, cara descubierta. Me reconoce, porque hago chanto la máscara. Ey, ven, o sei, non poden enganar o que loitou por ser algo máis que fugazmente. Isto pedras, pretas e obsidiana. Vidro do vulcán, da bruxa me deu como escudo meu. Non lle fuxas, non te janas. Iso me deu esta prisión, perdelo case todo. Amortigo cada golpe da crise, van de Freezer antes de Heiser, coitados infelices. Cuido que falas gilipollas ou ninas antípodas, vas poder botar raíces. Ante Troya, pregunta a Ulises, a do máis grande, ten tendón de Aquiles. Amochan que pises, pola honra das familias apaleadas polos grises. Control social, manipulan os sentidos, que apostar se fan trampas no puto casino. Apilados vivimos en celdas de castigo, que pasa se cuspimos, bombas de racimo. Cuspides conspiran reunión secretas, mentiras ditas 1000 veces llegan a ser certas. Apunta cabezas en compaixón, en cada letra, cabrón, isto vendetta. Vendetta! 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 Sin careta, cara descubierta, vendetta! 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 Sin careta, cara descubierta. Me reconoce, porque hago chanto la máscara. Ey, ven, o sei, non poden enganar o que loitou por ser algo máis que fugazmente. Isto pedras, pretas e obsidiana. Vidro do vulcán, da bruxa me deu como escudo meu. Non lle fuxas, non te janas. Iso me deu esta prisión, perdelo case todo. O dedo do medio arriba ven facendo a criba. Da igual lo que escribas, si alma está fría. Nos 90 peña morta por sida. 2020 estamos mortas en vida. A diferencia da realidade que lisas, está en segundo onde queras ler esa noticia. Si algo teño claro hoxe en día é que a miña filla nunca se chamaría Leticia. Soberbia, gula, ira e avaricia, pereza, luxuria, envidia quizais. Masticar cristais fora o que fixera que sentira máis a dor da miña lingua. Castelao, Rosalía, Carballo, Calero, Manuel María. Vou curar esta ferida que aniquila na Galiza tras palizas dos de arriba. Besolles na cara como fucking despedida. Me reconoce, porque hago chanto la máscara. Ey, ven, o sei, non poden enganar o que loitou por ser algo máis que fugazmente. Isto pedras, pretas e obsidiana. Vidro do vulcán, da bruxa me deu como escudo meu. Non lle fuxas, non te janas. Iso me deu despois de perdelo case todo. ¡Hasta hostia! ¿Qué pasa ahí? ¿Qué? Estabais ahí flipando no puto chat, ¿Qué tal, peña? ¿Cómo estamos? ¿Qué? Ningún puto aplauso a mí des dar, cabróns y cabronas. ¿Cómo estades? Feliz mércores. Un día máis aquí. Entrada triunfal de Gordini.
Joder, que estiven currando aí, Onte a 1 da mañán, tío. Onte a 1 da puta mañán. Esto é real, Estaba no sofá e estaba aí barrenando e tal, porque sabedes que preguntei aí por redes que quería desfacer hoxe, que era así un pouco libre e tal, e hubo varias persoas que dixeron, ensina os sons de guitarras de Rebelión e os temas que tocas e tal. E, bueno, teño aí a guitarra enchufada, podemos despois ver algunha movida, pero apeteceume tocar unha de intro. Está grabado de onte, que se non era unha liada mesturar toda esa puta movida. Despois tocamos o que queirades en vivo. E onte a 1 da mañán ocurriu 12:30 ou así, subíme para aquí para a habitación, dinlle o play, gravei, metín 4 efectos. Soy un puto editor de vídeo lamentable. E para adiante. Que tal? Como estades? Hoxe non temos moito plan máis que falar, tocar a guitarra, esas cosillas. Iba a decir fumar un porrito ou algo, pero eu non podo aquí, que aquí me ven nin aquí nin ningún lado. Pero bueno, espero que vos molase aí a entrada. Xa que traballei media hora, joder, para unha vez que traballo un pouco, tíos, polo menos. Bueno, estamos aquí 35 xa. Moi guai así de entrada. Hoxe temos así un pouco de variadillo, vale? Bueno, agora vos leo, que tal. Temos un pouco de variadillo de movidas que me fostedes dicindo vos, basicamente. Sei que a Candeloria acaba de anunciar grupos. De feito, xusto cando eu estaba arrancando o stream, vémolos agora. E teño aquí un guión de movidas que me dixestes que podemos facer. Espera, que vou parar a música, que senón toleo. A ver, imos falar da Candeloria. Vemos, a ver que anunciaron aí que non. Temos un sorteo para facer. Sabedes que Amos de Nao, coñecedes a Amos a maioría, supoño, non? Batería de Nao, ex batería de Nao, porque Nao xa non sempre será batería. Batería de Nao ten unha produtora musical, bueno, unha axencia musical, non sei, leva grupos. E cumple un ano. E vai facer un aniversario na Sala Malatesta 2 findes, que creo que son unha delas, sei que é o 7 de outubro, porque eu non podo ir porque toco, e a outra é a fin da anterior. E díxome onte, tío, sortea aí un par de abonos por día, vale? Entón, quen ande por Compos ou que lle preste ir ata Compos, que este preto e tal, para ir a... Logo vemos o cartaz, que a verdade é que eu non mirei, sei que toca de Leiva un día e pouco máis sei, pero vémolo. E facemos aí uns sorteos, cara a final de stream e tal, a quen lle interese. Di hai niebla por aí, o 30 e o 7, confirmo, caralludo. Pois apoiada aí especialmente as bandas que por unha parte bandas que están comezando, que ten outras que non o están, e tamén, joder, tamén hai que apoiar a peña que fai estilos que non están tan de moda, porque ao final a intro esta de V de Vendetta ao final quere decir moitas movidas, pero xa o teño comentado aquí, están guais as modas e todo iso, pero ao final co que facemos coas modas é seguir o que nos está indicando o sistema, en todo, na roupa, na música e tal. E hai quen lle di a peña que escoita rock e tal, tú eres un arcaico, non sei que, pois, tío, eu creo que esa peña que se mantén no seu rollo firme, isto non significa ser un pechado, para nada, pero quen escoita músicas que non está a moda, tío, realmente está vencendo o puto sistema que che intenta impoñer que tens que escoitar ahora reggaetón, trap, non sei que, pum, pois, tío, eu escoito de todo, porque a min préstame tanto de agora como de antes, como que tal. Pero hai que apoiar tamén esas bandas a que lle presten, e a que non, tío, pues que se vaya a escuchar a Shakira, sabes? Eso tampouco pasa nada. Di Rachel, a mí xa me tocaron as entradas de Placton, non participo. Bueno, pois nada, se non queres participar. Pero bueno, eso sí que vos lo digo en serio, tío. Os grupos de rap clásico, os grupos de rock, os grupos de punk, os grupos de metal, cada vez teñen menos espazos, especialmente pois a peña de máis clásica, vale? Hai metal modernizado que si ten espazos, hai rap modernizado que si ten espazos, hai punk, non vou dicir modernizado, pero que ainda sigue tendo espazos, pero hai outros que non, e joder, ás veces parece como que es que si escucho a Led Zeppelin soy un arcaico. Pois, tío, Led Zeppelin é a puta mellor banda de rock da historia, sabes? E eu hoxe levo unha camisola de Depeche Mode, sabes? Que ten máis anos posiblemente que moitos dos que estades aquí. E Depeche Mode foron moda no seu momento, e por certo, un dos mellores concertos que vi na miña vida, Es que en vida de Depeche Mode sabe do que estou falando. Como di Volca, hai música temporal, tíos, e sobre todo, joder, é que pasa en todo.
pasan todo. Na roupa que vestimos, na comida que xantamos, ahora está de moda que si como sushi, que si non sei que tal. E é como que hai alguén, que non somos conscientes, pero evidentemente hai unhas entes aí arriba dirixindo que carallo imos comer, que carallo imos escoitar, ou que nos imos vestir. E as modas predícense con anos de antelación. Eu polo meu traballo sei que a xente que traballa no Big Data, por exemplo, que eu non controlo nada, xa vos digo, programa as modas de roupa ou tenta imaginar que tipo de roupas, de modas de roupa van vir a anos vista, para poder anticiparse ao Amazon de turno, Inditex de turno, etc. E quen cae nesas modas sempre, que non o critico, pero que sepa que non é máis guai que o resto, simplemente está caendo na trampa do sistema. E dito isto, paro xa aquí, porque hoxe empecé con Vendetta e vanme pechar a carne aquí por terrorista. Que hoxe hai hoxe igual me poño un pouco filosófico, porque quero falar dunha movida que despois, moitas grazas aí por esas subs, despois levolas a todos e a todas, grazas Mari por ela, que por certo, falando das subs, puxen unha meta aí abaixo, védela que está aquí, debaixo de min, aquí, joder, vai do revés isto. Se chegamos a 50 subs, sexa hoxe ou sexa a semana que ven ou así, tampouco pasedes de comer por eso. Se chegamos a 50 subs, merco unha entrada a Candelori e sorteo. Sorteo eu, non me están dando. Vale, despois se nos dan máis adiante xa sortearemos, pero en serio, se chegamos aí a 50, sorteo. Faltan 13, tampouco vos quentedes. Se tedes un Prime por aí o queredes tirar, cara ayudo, porque axuda a comprar a entrada, e se non, pues non pasa nada. Dicía tamén o rollo este de que igual hoxe nos poñamos un pouco filosóficos, porque outro día vin, e falámoslo despois, vin que hai un concurso de Eurovisión de IAs, de inteligencias artificiais, vale? Logo podémoslo falar en profundidade, porque a min xérame sentimentos moi encontrados os temas das IAs, e supoño que a todas e a todos máis ou menos, non? Porque teñen cousas boas, pero son mecanismos que postas en mans humanas, a máquina sola non é mala. O carallo é quen a usa ou quen a programa, non? Pero bueno, eso vémolo despois. Quero falar deso. Tamén quero que me pedistedes moitísimo que xoguemos ao Aldi, que non estivera aquí. O Aldi é como nos chamamos aquí a un xogo que se chama Higher or Lower, creo que é en castelán. Bueno, xogamos un que en castelán, que basicamente salen dúas cousas e tens que saber cal se buscou máis durante o último mes en Google. Ímolo facer con alguén do chat, vale? Facemos un sorteo e a persoa que lle toque do chat vai ser a que conteste. Quen supere o récord de Hugo de Son da Rúa, perdón, que creo que están 16 respostas, que xa vos digo que é jodido de cojones, regalo unha camiseta da Arritmia, vale? Compro a eu tamén, vale? Que ninguén pense que estou aquí roubando ao meu propio grupo, vale? Digo da Arritmia porque son as que teño na casa e as que vos podo mandar, o resto sería unha liada, vale? Día e yo vi que me perdín. Pois unha intro simpática, a verdade. Pero podo apoñar para cando marchemos tamén, outra vez, ou se non vela mañá, non pasa nada. Bueno, igual a mutean, por copyright, pero estivo simpática, sí. Di moi pun que esa camiseta é para mí. Bueno, pois tío, se che toca participar, participa. Se acertas máis de... Mira, ímolo deixar con igualar a Hugo. 16, é que eso é moi sorprendente, porque Hugo entrou o primeiro día e marcou o récord en 16 e participou aquí todo Dios. Nervo, Xana da Banda da Loba, participou a metade dos grupos galegos que hai por aquí e ninguén chegou aí. É moi jodido. Non sei, Hugo, non sei, fixo trampas ou algo. Hackeou o meu sistema. É unha IA. Hugo é de mentira, é unha IA. En plan, lánzalle un bif e se autorresponde. Vale, que máis movidas? Vale, outra historia que, joder, escribíme bastante peña, estou falando de 4 ou 5 persoas, tampouco tanto, e en algún grupo de WhatsApp que teño, xente bastante alarmada porque hai unha NetLabel, que unha NetLabel é unha discográfica digital, vale? Non como se entenden as discográficas antigas que seleccionaban moitos grupos e tal, sino un pouco máis que ata o de agora prácticamente podías apuntar calquera, vale? E isto úsase para subir a túa música a Spotify. Hai xente alarmada porque unha das máis coñecidas que se chama Altafonte, hostia, acabo de mutear isto, seguide escoitando, non? Sí. Unha das máis coñecidas que se chama Altafonte decidiu que a
a peña que teñen eles, os grupos que teñen, con menos de 1000 reproduccións non oíntes mensuais, que non os queren, que os chimpan da discográfica, basicamente. Entón, esa peña, se ten catálogo en Spotify, perdeo. Falámolo despois con calma, se queredes. Non é tan grave como parece, vale? Altafonte é unha net label de dúcias ou 200 que hai en internet, non pasa nada. É unha empresa que decide que non lle interesa certo tipo de artista porque non lle xera a pasta e, unha vez máis, el capitalismo está aquí. Capitalismo e arte enfrentados. Despois falamos. Di Volk, Altafonte é boa música. Pois non o sei, tío. Son os de boa, sí. Non o sei. A verdade é que non o sei. Eu, como nunca traballei con esa peña, non teño nin idea. Boa, para que non sepa, é un... que me corrixa Volk, que sabe mellor que a min, pero é unha das míticas, bueno, é posiblemente a discográfica máis mítica do rap estatal. Eu penso que en Boa, que me corrixa Volk, pero eu penso que todo o rap de fai 20 anos, Violadores, Tote, La Mala, toda esta peña, Natchez Crash, por aquel entón, estaban en Boa, non? Volk. Era un pouco, eu lembro un pouco como peña que estaba comezando e tal, que o obxectivo era chegar a Boa, porque era como hostia, estar na discográfica do rap, basicamente, non? Non sei se os de Altafonte son, pode ser que sí. Vale, e penso que así, en xeral, para comezar, e xa vos digo, teño aquí a guitarra tamén, e se queredes que miremos algún son de algunha das cancións que toco con Rebelión, toco 6 a día de hoxe. O día de mañá, non sei se 0 ou 10, pero a día de hoxe 6. Podo vos ensinar os meus sons, que os teño aquí na pedaleira, e podemos tocar un anaquiño. Non vamos facer temas enteiros que xa ensinamos un ao principio e sería un puto coñazo estar aquí eu de... sabedes o mítico guitarrista, vos non tedes un colega que cando ides de botellón vai ca puta acústica a romper as pelotas a tocar cancións de Sabina e de Fito e Fitipaldis? Pois non quero ser esa persona, vale? E máis, se non vos apetece que colla a guitarra, decidesme, tío, fala outra movida e xa está. E iso é un pouco prato para hoxe, e o que vaya xurdindo, porque xa sabedes que eu entro aquí e ao final ao mellor acabamos vendo vídeos de sabedos que movida. Entón, bueno, sede benvidos, sede benvidas, e imos falar de música. Así que vos parece se comenzamos vendo, porque a Candeloria acaba de anunciar grupos. Leva todo o día anunciando. Anunciou unhas 9, seino porque me chegou unha notificación de etiquetado, así que xa podedes intuir por onde van un pouco os tiros. Pero podemos ver as bandas que anunciou. Creo que anunciaban 4 hoxe. Non sei, eu sei o cartel, pero non sei exactamente cantas eran. Nin tampouco sei se o podo dicir. Entón, pois, di Paul aí, que pasa, Paul, tío? Que tal, biches a intro ou que? Biches que intro lle mandei, Vaya streamer, chaval. Esto non te lo hace Ibai, O Ibai non te coge la guitarra e te monta... No, nin Ibai, nin Xocas, nin hostias. Valorade. Todo de coña, evidentemente. Vale, imos ver aí o carta da Candeloria e imos vendo. Dixi por moi pro, sí, onte tomándome unha birra aquí media hora, tío, unha da mañán. Pasei yo a nervo, tío. Dixenlle, Cris, tío, como ves esta movida, en plan, porque é a tua canción, sabes? É a vosa canción. E xa sabes como é, tío, maravilloso, tal. Pues pa diante. Di aí o mano que 8 bandas ten a Candeloria un día. Está guai, 8 bandas é da bondo, chega guai. Vale, espera un segundo que poño aquí o navegador e ímonos ao Instagram mismamente da Candeloria e vemos o que anunciaron. Refresco. Di Paul aí, Cris, quere por os directos. Mira, tío, nos Revenidas levei a careta esa. Sabes que pasa? Que non vexo unha puta mierda, tío. E nos Revenidas, cando vin a Carles cos lumes, e en Vendetta, particularmente, había moitísimo lume, vin as anotacións e había lume por todos os lados. Dixen, entre que me teño que ir adiante de todo a pulsar a pedaleira, que os lumes estaban a medio metro da pedaleira, e a puta máscara esa, vinme frito ali. E levamos unha fin de Revenidas que xa bastante dura tiña sido, e dixen, non vou poñer a puta careta, pero hubiera molado tocar con ela. É que me tócame aquí tócame un pouco nos ollos, tío, sabes? E claro, aquí sentado, guai, pero se estás nun bolo cabeceando, é que se me mete nos ollos, é super incómodo, tío. Vale. Di aí Alonso, puede que vaya un grupo que ahora mismo está separado. Joder.
Vaya pregunta, lle facedes aí ao Manu. Queredes entrevistar a Manu? Si queredes, chamamos a Manu por teléfono e son sacamos e aquí en 0, quen toca. Eu sei, no, pero non o podo dicir, tíos. Di por aí Bea Expósito de SA é real. Pois evidentemente, se o é ou non o é, nin Manu nin eu imos dicir se toca SA na Candeloria se non está anunciado, que creo que hoxe polas bandas que vin, dende logo que non está no futuro, pois non o sei, xa se verá. Non preguntedes, tíos, porque nin Manu nin eu ímos facer un spoiler do que teñen por anunciar da Candeloria, evidentemente. Dinos por aí Crazy Monkey, ten que estar Rebelión. Estou de acordo, Rebelión é un grupo que ten que estar en todos os putos lados. Moi punk dinos aí que igual voltan os chichos co do medio. O do medio palmou, non? Ou eso é... Pois non sei, tío, non controlo nada os chichos. Non sei por que digo nada. Vale, imos ver aí a ver se acerto. Yeah. Vale. Hoxe pola mañá comenzaron con los chicos del Madrid, los chicos del maíz. Bueno, creo que xa estiveron na Candeloria unha vez, polo menos, que lembre eu. A ver, é un valor seguro a nivel de público, está claro. Teñen moitísimo público. Los chicos del maíz, aparte, teñen público... A ver, a min xa vos teño comentado aquí, é un grupo que, bueno, dentro do rap hai cosas que me molan máis. Para min non remataron de embellecer ben e tal. Pero evidentemente un grupo con tirón de la puta hostia. E se eu tivera un festival posiblemente contrataría a los chicos de maíz porque teñen moitísimo público e posiblemente a maioría da peña que estades no chat prestavos de la hostia. Entón, bueno, é un valor seguro, tío. É un grupo grande. Los chicos del maíz é un grupo grande, eso está claro. Di Crazy Monkey, despois da rajada que lles pegamos polo Revenidas. Bueno, Revenidas, é que eu solo vin un cachiño dende adiante de todo, non tal. Semilla del Caos di que non vira que... Vamos paso a paso. Di aí Alonso, eu chamo Alonso, tío, porque creo que serás Alonso, ¿no? Porque tengo un R diante. Vamos por ahora a la Candeloria, 9 personas desde Salamanca y subiendo. Hostia puta madre, y aplauso. Seredes benvidos en Lugo, a miña cidade natal, tío. Un sitio super acolledor, super soleado, un lugar moi verde, moi alegre. Lugo é a hostia, A min molaríame vivir en Lugo de volta. É certo que fai frío, que chove e tal, pero... We are galegos, tío. Que, por certo, despois ides me escoitar falando en inglés. Pero eso xa é outra movida de IAS e demás, pues que está moi loco o tema. Jackie di Riot Propaganda mejor, home, claro. A ver, eu estou de acordo, Eu oxalá Riot Propaganda se xuntasen de volta e desen un bolo, porque ese grupo sí que me molaba. Sí que me molaba sin peros. A min é que é unha movida simpática, pero que a min mólame máis Riot Propaganda que Habeas Corpus e los chicos del maíz por separado. O sea, calquera das dúas bandas, Habeas a voz, tío, non me acaba de entrar, sabes? E los chicos del maíz é que como que se me fai moi bases un pouco fulerillas, como moi pum, e repetir e tal, pero Riot molaban moito. As cousas como son. Eu tiven o puto prazer de torenealos unha vez e molaban de carallo. Molaría. Oxalá volvan, tío. Cando lles falte pasta esta peña, cando lles falte pasta dan unha xira e a tomar por culo. Molaría mogollón. Divolk, Riot é algo máxico, rollo Rage Against the Machine ou Prophets of Rage. Sí. A ver, a nivel estatal, pero sí, foi un bo grupo, tío. De feito, joder, grupos así de rap metal que se xuntasen no seu momento, non sei se alguén o lembra, pero SA e Violadores del Verso fixeron, eu penso que unha xira igual non, pero fixeran uns bolos, non? E uns temas. Que eu vin vídeos, non cheguei a velos, vin vídeos e é que SA son moi bestias, tío, e non, a mí non me acababan de pegar. Hoxe en día están Sons of Aguirre que tocan con estes de estilo que, bueno, a ver, é un pouco, entre nós, van ao castañazo, pero é a copia de Riot Propaganda, ¿no? Más ou menos. Van por ese rollo, non a copia, joder, pero bueno, que se nota que lles mola o rollo. E este Riot Propaganda para min en mesturas de grupos e tal de metal e de rap a nivel estatal o culme estivo aquí. E iso que xa vos digo, concretamente a min SA
agora non tanto, pero no seu momento xa molábame moito e Violadores molanme moito, pero a Conxunción non. Sin embargo, los Chicos del Maíz e a Beas molanme máis, pero a Conxunción guai. Depende. Sinerxias de banda. Supero non facer guai, río de propaganda. Bueno, vale. Mucho fueguecito por los comentarios. Entraron guai. A ver, los Chicos del Maíz van a entrar ben 100%. Esto foi pola mañá. Despois, se yo dou cara a este lado hubo unha orde correcta, exacto. Tribade. Podemos, igual queda guai, pinchar algo de fondo, non? Mentres. Queda como profesional, non? Se tuviera alguén aquí pinchando. Tribade. Tribade o ano pasado... No, esta canción non é delas. Tribade o ano pasado caéronse do cartaz. Isto... Buah, é que non sei se estou dicindo demais. Chegouse a anunciar Tribade o ano pasado e logo caeron ou estaban contratadas e eu entereime e logo non pudieron vir. Vale. Anunciaronas, vale. Pensei que me estaba pasando de freada, tío. O ano pasado creo que tiveron un problema de saúde. No seu lugar veu Just Woman, que de feito tocaron con esta guitarra que ya prestei. Moitas grazas aí por esa sub, a Nexoz. Xa quedan menos, a 12 e sorteamos aí un abono. Isto parece unha puta barraca do San Froilán. Falando do San Froilán, podemos falar deso. Non me disgusta nada o cartón do San Froilán deste ano. Di mano que lle operaran a unha delas nunha rodilla. Grazas, Paul, tío, guapo. Moitísimas grazas por esa sub, tío. Bueno, un grupo que non puido vir o ano pasado e que, bueno, era un pouco cantado, non? Que era Xustiza Divina. Isto pasa moitas veces, cando se suspende un grupo polo motivo que se chamaron nun cartaz, non hai obriga, pero bueno. Está guai. Di aí Guado Flauta, tío, un comentario que non vira, que se me pasa la machina Dios que te criu. Eu non cheguei a ver eso, tío, pero tiña que molar. Porque tanto machina como Dios que te criu molan. Eso tiña que estar guapo, La tómbola del Alberto. Tal cual. Pois nada, Tribade, eu vinas este ano no 13 Roais e a peña entrou guai no bolo, o sea... Estaba a peña animada, abriron, era moi fodido abrir, aparte abriron... Se non me lembro mal, estivemos fora como un cacho esperando, elas estaban probando, escoitábase dende fora, que eso é un pouco putadiña, non? Porque como que escoitas o bolo antes de entrar e tal, pero guai, defenderon un bolo caralludo e seguro que na Candeloria caralludo. Que na Candeloria vai haber unha depeñada hostia, creo que van facer sold out, non porque este o mano aquí, pero... Bueno, non sei se isto comentaches, pero máis ou menos polas ofertas que saíron xa a peña intuirá que creo que van como 1000 entradas en, que? 3 días? Hostia, alarma. É unha puta locura. Eso vai para sold out asegurado. Eu apostaría que vai para sold out, porque o ano pasado fixeron e é que venderon 1000 entradas sin anunciar nada, tíos. En Lugo, en marzo. Not bad. Vale, Tribade. Seguinte banda que anunciaron. Isto foi a mediodía de hoxe. Aquí imos pola banda internacional. Talco. Imos pincharlle aí unha de Talco. Porque Talco son italianos, non? A ver se me estou aquí colando. Pero sí, son italianos, non? Talco, como se chama esta de... A ver, a chao non aí imos poña San Pauli, que aquí mola. Bueno, Talco, pois, joder, outro valor seguro, tíos. Para festivais deste tipo, e volvo outra vez á mesma movida, tío. De verdade, non lle quero aquí lamer o cu ao Manu porque está aí diante, Manu, tapas orellas, pero, joder, grazas aos putos festivais que siguen programando música que non está ás modas 100%, que ten moitísimo público, porque o ano pasado fixeron sold out. Pero unha vez máis, pois, isto non é mainstream, Tribade non é mainstream, Los Chicos del Maíz hoxe en día tampouco son mainstream, nunca foron tampouco. Entón, poderían optar por camiños que tomaron outros festivais super lícitos, pero agradezo que haxa festivais deste estilo que se manteñan puncarras, joder. Non porque tal cosa sexan moi punks, pero punks en actitude, vale. A verdade é que eu agradezo. E aí Volk, que Talco e Dubioza son dúas bandas internacionais que nunca fallan e en directo sempre prestan, sí. A min, joder, eu non é música que escoite na casa, nin Talco, nin Dubioza, pero é unha música que estás no festival e é un fiestón asegurado, o sea, valo pasar como un anano co teu litro de calimocho na man e valo pasar moi guai. Que tal, Rodri, tío? Welcome. Perdiche esta intro, tío, foi épica, xa verás. Entón, pois, Talco.
Valor seguro, supoño que aquí a peña guai, non? A ver, seguro que sempre está o típico gilipollas que pon aquí, pero o nin eso. A confirmación que esperaba, bueno, que o Manu dá unhas pistas, tío, que ás veces non sabe de que collón se está falando e outras veces son super obvias. Pero bueno. Dixonex aí, despois di que están no San Feilán. Vale, despois vemos o cartaz do San Feilán. Non hai fallo. Alguén vai camiño de gañar unha aposta. Mira, mano, aquí alguén apostou que adiviñaba as 4, tío. A que lle jodeu a última, tío. Esos hijos de... Pois moi guai. Bueno, e por último, as 9 da noite, xusto cando estábamos aquí arrancando o stream, co cal agora, por favor, ide ao puto Instagram e reventade eso a likes e dadelle aí comentarios e tal, porque acaba de subilo e se non vai parecer que os da casa son os que non tal, como última confirmación, esta vou dar un aplauso e a tomar por culo. Ai, mira, joder. Que tiñamos moitas ganas, hostia, de volver a tocar en Lugo. Levamos sin tocar en Lugo. Cando chega a Candeloria levaremos ano e medio sin tocar ali, na casa. Este ano nin nos plantexamos nin preguntar para tocar en San Feilán, non queríamos, porque sabíamos que estaba a opción da Candeloria por aí. A opción, non o tiñamos claro ata fai unhas semanas. E queríamos tocar na Candeloria. Queríamos que o sea, queríamos tocar na Candeloria. Nos tocamos na Candeloria moi cedo, cando a banda estaba aínda moi verde e tal, e queremos tocar agora que sabemos que funciona. E tocar na casa, tío, si con os nosos colegas, cas nosas familias diante, e que mola moito ir por aí a tocar e tal, está caralludo. De feito, eu, joder, disfruto moito máis de tocar por aí adiante para a peña que non coñezo, pero de cando en vez voltar a casa e pegarse un bolo aí como manda Deus, apetecía mogollón e joder, que guai volver a Candeloria. Grazas aí por esa sub, a Graso, tío, estamos a 10, ao final sorteamos abono aquí e todo. Moi bien os fueguecitos, pero máis fueguecitos, chavalada, máis fueguecitos. Fueguecito, poñed o que queirades. Eu non vos vou a coaccionar, tedes que poñer algo bo, pero non vos coacciono. Di Volk que saia o mellor posible. Sí, home, sí, eso non hai fallo. Vais a ir guai, seguro, tío. Na casa, na Candeloria, con colegas, ambiente caralludo. Si é que eu ao final é un festival no que estou sempre máis dentro que fora. E joder, é un festival que vin nacer, que quero a xente que o fai, que o Manu pode volo dicir, eu xamais na miña vida a Manu lle dixe: Manu, métenos na Candeloria, na puta vida. Sempre lle digo a Manu, de feito, e isto pode volo certificar: Manu, non nos metas na Candeloria por colegueo, fai o que teñas que facer para o festival. Dixen yo ano pasado e non fomos, pero eu considero que este ano era o momento. Eu creo que tamén este ano. É que este ano, tíos, nos últimos meses, facer revenidas Castañazo, Candeloria, Murallón, o sea, revenidas Castañazo, Candeloria é do máis top que podes facer no noso estilo aquí, se non é o máis top. A verdade que nos está indo moi guai, e agradezo mogollón, pero eu xamais tiro de este tipo de saber que unha persoa monta un festival e dicir, méteme aí, en mi puta vida. O sea, nunca, xamais fixen eso, nin con Twitch, nin co grupo, ou cando imos tocar é porque o festival quere. É que se non presta. É que ir de enchufito non mola. E nada, por agora isto vai da Candeloria. Non sei que vos parece, comentade por aí. 4 bandas, quedan outras 4. Xa vos digo eu que quedan cousas tochas de cojones. Que tal pinta vedes? Eu creo que vai ser un festón. Di aí Vol que eu quero algo máis de Galiza. Verá, joder. A verá. Sí, sabedes que pasa, tío? Es que tamén son datas raras para programar, Son datas rariñas, porque hai grupos que están en parón, sabedes? Hai grupos que xiran todo o verán moi forte e paran para descansar, para compoñer, para tal. E, bueno, por unha parte supoño que non son tan malas, porque os cachés intúo que se poden negociar mellor en marzo, que os grupos non temos bolos de pasta, que en xullo ou en agosto, pero por outra banda tamén hai moito grupo parado, entón, pois bueno. E aí moi pon que esperemos que nas próximas bandas vai tomando nota, Manu. Se tes quero tocar o cartaz, vai tomando nota do que di a peña. Esperemos que nas próximas bandas que anuncie teñamos máis bandas de Galiza, que senón moito falar do Son do Camiño, o resto fai o mesmo. Todo de acordo, creo que sí, creo, o sea, sí.
E Rachel hai que tirar de grupos de aquí, joder. Sí, pero bueno, tamén sí, plenamente de acordo, o grupos de aquí é presencia feminina, que polo de pronto, polo que vemos aquí hai un 25%. Mola que haxa que haxa igualdade ou igualdade ou máis tías ou máis tíos, pero por pouco. Tanto diante como detrás do escenario, por certo, que non só é o que se ve arriba e por sorte comezas a ver un poquinho máis de tías detrás, pero moi poucas, moi poucas. Se as que vedes en riba do escenario, non falo da Candelaria, falo en xeral. Se as que vedes en riba do escenario son poucas, non ten nada que ver co que hai detrás. A nivel de técnicas, stage managers, programadoras, tal, ainda estamos moi, pero moi lonxe. A Candelaria constame que neso sí que está traballando guai. No equipo que teñen, que non son moita peña e tal, podemos dicir o mano, non o sei, pero se non están 50-50 pouco andarán preto, pero di Rachel, por certo, na foto falta Carliños. A ver, xa vos lo dixen moitas veces, Carlos non é do grupo, Carlos é un puto mercenario al que le pagamos é coña, coña non, é verdade, pero quero dicir, pero que sí, que falta Carlos, que temos que facer unha sesión, tías. O que pasa é que non temos puto tempo a facer unha sesión de fotos e mandamos esta. Pero sí, temos que facer unha sesión de fotos co Carlos e empezar a metelo nos rollos. Pero que vivimos moi longe. Vivimos a 100 e pico kilómetros uns dos outros. E cando nos xuntamos é para ensayar correndo e para tocar. E, bueno, sí, falta Carlos. Tedes toda a puta razón. Manu, día e este ano entran máis rapazas top. Sei no, mano, sei no. Din que che din informes, de algunha rapaza por aí, verdad? Está guai que non só encima do escenario, tío, sino tamén detrás, joder, que aparte foise facendo así históricamente, pero eu penso, por exemplo, en Rebelión, a técnica de luces que ven Tere das mellores, o sea, co que eu traballei. Héctor, si estás por aí ti tamén, pero élite, vai con tan xugueiras, tal, o sea, quero dicir que sempre houve moito prexuízo de este tipo de movidas, pero que va, e espero que cada vez vayan sendo un poquinho máis. Dice Mía del Caos, pero Carriños non dicía que era algo medio un pouco de Lugo. Bueno, cara, que vai ser a súa nai de Castroverde cando naceu ali, cara, vai ser o Carlos de Lugo. Carlos é de Camariñas, joder, non lle escoitas o acento, Carlos. O que pasa é que Carlos quere quedar ben en todos os lados, sabes? Si vai a Pontevedra, di que de ali tamén. Bea Expósito di: eu tiña ganas de ver algunha banda que non vise nunca, pero tenme pinta de que non vai ser. Pois non o sei, tampouco sei o que viches, pero eso hai que poñerse na pel do programador tamén, sabedes? E eu enténdote, a mí tamén me mola descubrir movidas e tal. Pero claro, porque ás veces te atopas que nun San Froilán ou nunhas festas de María Pita ou tal, de súpeto aparece peña que nunca viches, peña de fora e tal. Pois porque son pasta pública e non se están xogando o comer, basicamente. Pero un festival, ao final, ten que asegurar entradas. E se arriscas moito, mira, eu fixeime este ano na revolta do Umia. Estiveron aquí, vimos o Cartaz, e o Cartaz tiña grupos moi bons, tío. Grupos moi bons, pero grupos portugueses, grupos tal, que mola mogollón que veñan e descubrilos e toda a hostia. Pero que pasou? Unha hostia como un piano. Bueno, eu vi os vídeos, non o sei, pero unha hostia como un piano. Había 4 pelagatos. Entón, hai que ter cuidado, porque é que é jodido facer un festival, tío. O sea, eu non me meto a opinar demasiado porque é jodido. Ao final, supoño que as bandas tiran do que vende. Do que vende entradas, sabedes? E sabes que con los chicos del maíz, tal, co Tribade, vendes entradas. Entón, pois, bueno. Di Mauro, a revolta do Umia moita xente non tivo, non? Pois é que eso. E o Cartaz molaba, tío. Había bandas de puta madre, joder. Había bandas moi guais de ver e a mí me apetecería me veras. Molaría que, pois eso, que despois pásache que en festis moi grandes descubres, vas ao resto descubres grupos, claro, porque joder, porque entre 80 bandas mal será, sabes? Pero bueno, supoño que estos festivais dun día teñen que asegurar moito, tía, moito. E metes dúas bandas que non coñecen ni Dios e que igual te comes unha hostia. Crazy Monkey di: podes ver grupos que non coñeces en festivais de moitos días e moitas bandas. Un formato de día inviable, claro. É que é jodido, tío. É jodido. Eu como público entendo, eu tamén me gusta descubrir. Pero hai que pensar que aquí hai que saldar contas, porque senón o resto do ano pasa las putas. Alonso Díaz: yo será mi primeira vez con Arritmia e Tribade, así que con eso ya me compensa, pues a muerte e con todo.
Moi punti tamén a ver cando os festis da Galiza traen as bandas que son da terra e deixan os programadores de ratearlle nos cachés e ofrecer miserias. Sí, bueno, eso el pan de cada día. Eso é así. É así, bueno, volvemos ao capitalismo, si queredes. Un pouco máis o mesmo. Yo Ladino se fun ao Umia no 21 gustoume moito. Non, se o festival ten unha pintaza da hostia e a min o cartaz molábame. Sí, en serio. Pero rentable, pois non o sei. Polos vídeos que vin non o sei. E ao final, pois, é ese rollo, sabes? Que é unha lástima ver festivais que teñen super boa pinta, que aparte que se curran rollos de día, que se veía que estaba cuidado, tío, que a peña que o facía, que o facían con moita delicadeza, moito cuidado, é unha lástima, joder, que se coman unha hostia económica, o mellor poñendo, non sei se pasta do seu peto ou non, pero que non é un San Froilán. Vale, no San Froilán podome permitir traer a un grupo descoñecido que non sei que non vende entradas, non pasa nada. Por exemplo, poñevos un exemplo, mirad. A mí un grupo que ven a San Froilán que me flipa é Viva Belgrado. Puxenos ao principio. Viva Belgrado é un grupo que traes un San Froilán e a hostia. De balde, a peña vai no ver, e a min flípame que veñan. Eu, se montase unha Candeloria e tivese que pagar un caché medio alto por Viva Belgrado, non o faría. Porque te comes unha hostia como un piano, posiblemente. Pero isto pasa en máis sitios, Mirade o Loro Facu, por poñer outro exemplo. Vou parar xa con talco, que estoy hasta los cojones de trompetitas. O Loro Facu, por exemplo, trae cartaces super chulos, de música máis indie, alternativa, toda hostia. Nunca mete peña suficiente. O sea, a ver, non sei os gastos que teñen, non sei se está subvencionado, non teño nin idea, pero funde público. E nunca hai peña suficiente. E os grupos molan, pero por qué? Porque non aseguran con el chicos del MAI de turno. É moi jodido facer festivais, tíos. É moi jodido. É algo que nunca faría, Dive a Expósito, o Loro Faco está xenel en ese sentido, pero sí que vai pouca peña, claro, pero que precisamente eso, tía, que vaya pouca peña, o mellor é que esa peña se está pegando unha hostia económica ano tras ano e que vai desaparecer, entendes? A Candeloria, bueno, parou aí un tempo e tal, pero leva 10 anos, pero un festival como Revenidas leva 20, un festival como Castañazo, pues non sei se van 20 e pico edicións con paróns e tal, pero van. Pero ao final tamén porque aseguran un pouco, eu creo. Moi jodido. Isto sería un día sentar aquí a 3 programadores, 3-4 programadores nun debate. Poderíamos facelo perfectamente porque sabedes que teño trato con varios. Poderíamos sentar aquí a 2 festivais alternativos que son necesarios. Volvemos ao tema das modas. Son moi necesarios este tipo de festivais distintos que programan cousas que non estás vendo todo o puto día. Son moi necesarios, pero a mellor tamén teríamos que meternos aí nas axudas que perciben eses festivais. Nas axudas que percibe a mellor Brinde Nois para montar o Son do Camiño, o Reso e todas estas movidas comparadas coas axudas que recibe, pois eso, o Loro Facu ou movidas destas. Habería que velo. Habería que sentarse, xa vos digo que tería que debatilo peña que sepa, porque non teño nin puta idea, pero xa me podo imaginar como van estos festivais, porque coñezo a varios programadores e van por un fío, por un puto fío, e arriscar é ao mellor, pois non chegar a fin de mes durante medio ano. E vou ter unha débeda. Poñer pasta do teu peto e quedarte en pelotas, sabes? É jodido. A ver, que vos vou ler un pouco. Ao final non imos avanzar ca temática, pero se queredes falar desto, falamos. Bueno, espera, o que si vou sacar a miña puta foto de aí, que parezco gilipollas. Aplauso para Candeloria. Di Mauro, é que ao final os festis máis guapos de Galiza son o Loro Faco e a Revolta do Umia, e serán os que menos peña teñen. Ao final pénsase menos na rentabilidade e iso tamén hai que admirar. Sí, aplauso absoluto a peña que monta este tipo de rollos e que sobre todo que fai virguerías, tío, para meter pouca peña e seguir o que ven e volvelo a facer, sabes? O Loro Faco trouxo peña como Belviche e movidas así, que é imposible que se atopes noutro festival, é casi imposible. E botanlle collóns ou collóns ou tetas ou que lle boten e tiran para adiante, pero deporte de risco. Eu, se tuviese unha empresa de programación de eventos, iría a ABC, porque, home, a menos que me sobra pasta. Se me sobra pasta, entonces programo que me apetezca, claro. É unha lástima. Despois, hai momentos na vida nos que un festival acerta con un grupo. Eu lembro o caso de Zoo. Eu creo que a primeira vez que tocaron aquí foi no Festival da Liberdade.
que os que teñades menos de 30 anos non o lembraredes. E a segunda vez que tocaron aquí creo que foi a Candeloria. Non tiñan moito público aquí, ni moitísimo menos. Pouco tempo despois volveron ao Revenidas e aquilo era unha puta locura. Entón, ás veces, acertas. Ás veces, pois, é como o fútbol. Fichas aí un chaval de 18 anos e la petaste. Ás veces pasa. Un festival que o ano pasado, cando Fillas de Casandra tiña unha canción e non deran un festival, fichou a Fillas de Casandra, posiblemente moito máis baratas do que sexan agora, acertou. Vale? Posiblemente esa persoa veu este stream e fíxome caso. E coña. Pero esas cousas poden pasar. Podes xogar un pouco a especular, pero con unha banda. Pero ti tens que ter os teus 2-3 cabezas de cartel, senón non te comes unha hostia 100%, tío. 100%. Porque o de Zoo non pasa con todos. É moi difícil. O de Zoo e o de Fillas de Casandra son movidas... Son, pues, como Messi e cousas así. Vale. Di Crazy Monkey, pregunto, a fecha do Umia coincidía con outros festis ou algo? Sí. Sí, era unha data de mierda, tío. Coincidía, era en agosto, coincidía con máis movidas. Sí. Que o verán é moi pequeno, tío, e hai moitísimo a competencia, hai moitos festivais e hai festivais que a mellor pois teñan a súa data de toda a puta vida, de súpeto chega el macrofestival de turno, pum, toma por culo, sabes, eso pasa e ti imagínate que levas un ano currando, que arriscaches a túa pasta, que non sei que tal e cual, pum, el macrofestival de turno el mismo día, hostión. Bueno, é complicado. Di Mauro coincido co da Luz este ano e o ano pasado co da Luz e o da Armadiña e co Estruga na rúa en Berín, que tiña bastante peña, porque vin en vídeos. Non só coincidía co da Luz. E posiblemente, si mirásemos, habería festas, concertos e as de Cristo por aí. Verán é moi jodido, tío. Bea Expósito dinos que o vai pasar igual de puta madre. Home, eso asegurado, tía. Segurísimo. Como di Xonix, o mesmo. Hai moitos grupos que coinciden ao mesmo tempo no verán, sí. Hammer Máquina di o veño a defender que o festi máis guapo é o Noroeste, a pesar de que eso estén cargando. Desta collena nadie me baixe. Claro, pero que o Noroeste é un festival feito con pasta pública, un festival do Concello. Entón, claro, pero que eso é outra puta movida. Que a mí se me dis, toma, 1,5 millón de euros e trae grupos, isto como xogar ao comunio. Pegas 4 chamadas, bueno, a ver, estou sendo un pouco cuñado, pero pegas 4 chamadas e vas contando e dis, pois podo traer movidas, pois que aparte non vamos a comparar a pasta que pode invertir o Concello do Coruña co que pode invertir o Louro Faco, por poñer un exemplo, ou a Candeloria, vale? O sea, a ver, o Noroeste Pop Rock evidentemente pode invertir millóns aquí, eu vivo ao lado. Ten habido grupos moi tochos. Entón, claro, así é o que vos digo. Sí se poden traer grupos que despunten internacionais, tal, ese tipo de risco, sí que podes traer. Claro. Un pouco caso do San Froilán, Xan, dinos aí, pois debate con varios programadores é unha idea que ayuda para outro día. A ver, eu faría, pero teñen que querer eles. Vale? Porque, claro, debatir e ao mellor pois non lles apetece meterse en camisas de 11 varas ou non lles apetece poñerse diante dunha cámara. Si por aquí veñen moitos, eu estou encantado. Se queredes un día nos sentamos aquí e que falen eles. Eu fago preguntas, que nos falen de como é o tema das subvencións, que nos falen de como é programar, de como é manexar os managers, que é un puto Cristo. Manexar os managers ten que ser unha movida terrible. Movidas de última hora, o grupo de turno que che pide, pues ahora quiero un hotel en no sé qué. Si hai festivais aquí, 3-4 festivais que un día queran vir aquí a falar de como se monta un puto festi, eu son feliz. Falando diso, a semana que ven imos ter aquí a Peña do Murallón de Son, vale? Que lles podemos preguntar o que queiramos de como se organiza un festival, porque aparte son xente encantadora e que vos lo vai contestar seguro. E que me consta que van tamén ao límite con 4 axudas, non sei que, pal e cual, de balde, festival de balde, con cartaz de puta madre. Eso tamén hai que valorar, que son unha asociación cultural de 10, 12, 13, non sei, rapaces e rapazas que se deixan os cornos todo o puto ano pasando algúns días sin dormir para nada. Para montar un puto festival na súa puta vila. Para nada, porque non sacan un puto chavo. O único que teñen é falta de sono e disgustos. Logo sí, o placer de montalo e de que saia ben. Pero no que sae mal, responden eles. Esa peña sí que lle hai que aplaudir. A xente que o fai dende asociacións culturais xogándose
xogándose a súa pasta para nada. Eso sí que é a puta hostia. Sen ánimo de lucro, porque, se non me equivoco, o Murallón de Son vai así. De balde. O que vendan en birras. Así que se ides, facede o favor e consumidelles nas barras ben e compradelles unhas camis. Non vos estou incitando a beber alcohol. Podedes beber Coca-Cola, se queredes. Hostia, a ver se vos dou lido a todos. Si vedes que aburre que vos lea a todos, cambiamos de movida. Moi punk con pasta pública, son o 98% dos festis, máis ou menos pasta bueno, pero moi punk, a ver. Unha movida é un festival como a Candeloria, que estamos falando dela agora, que poda recibir da Deputación unha axuda, poñamos unha cifra de 8, 9 ou 10.000 euros, que non chega nin para comezar cun festival deste tipo, vale? Eso é normal, que axuden aos festivais. Outra cousa é o Son do Camiño, que lle chantan 2,5 millóns, vale? Que lle montan o puto festival e que as ganancias son para eles. Vale, eso son movidas moi distintas. Moi distintas. E iso a xente que está dentro pode debatir, pero non é comparable. As porcentaxes en subvencións que levan festivais deste tipo, inda que vexades o logo da Deputación de Lugo de baixo, mano, non sei se podes dicir cifras, tío, di unha porcentaxe. Canto che cubren do festival? Eso non ten nada que ver, tío. Mira as cifras, é que as cifras son públicas, as cifras de subvención son públicas. Grazas aí por esa sub de CGPG, moitas grazas, quedan 9. Nada que ver, tío, nada que ver. As subvencións non están mal. Se as subvencións está guai que sexan para cultura, para música galega, para o circuito galego, eso está caralludo. O tema é como as distribúes tamén, non? Pero bueno, eso. Dinos aí Sonic xente topos do Murallón, por suposto. Manu di, de momento 0. E o ano pasado non chegaba un 7% do festival. Esas son as axudas públicas que ti veches. Bueno, pois a eso me remito. E polo que eu coñezo, pois é un pouco máis ou menos o xeral. Axúdanche, podenche pagar ao mellor un grupo da casa, é unha porcentaxe, podenche poñer ao mellor o recinto, pagarche a seguridade, pagarche cartelería, movidas así, pero non pensedes que de súpeto agora chega ao Concello de Lugo e lle di a Candeloria, toma, 70.000 euros. Eso non, a ver, sería unha puta locura, sinceramente. Porque entón para eso que organiza o festival o propio Concello e que distribúa a pasta ben. Creo que é un pouco de caixón, non? O que eu nunca entendín, e seguro que hai unha explicación que eu me perdo, é como lle chantas 2,5 millóns o Son do Camiño. Ou como o movidas que vin en Vigo tamén en Castrelos, de que ves as cifras e dis, vale, o sea, o Concello pon isto, vendes estas entradas, vendes esta birra e o beneficio é para a promotora todo. Hostia, e o millón de euros de pasta pública que solamente por traer a David Guetta, é un dicir, pero hostia, non é comparable, tíos, non é comparable. Pero bueno, eso o que vos digo, si hai aquí programadores de festivais tal que me manden unha mensaxe, xutamos a 2 ou 3 e nos sentamos aquí a falar un día, non hai ningún problema. E se se atreve a vir tamén algún, que eso xa o vexo máis fodido, se se atreve a vir algún de algún concello, algún destes, como se chaman os que están nos concellos, técnicos de cultura de concello, explicarnos como fan eles para programar nunhas festas ou como se dan as subvencións tal. Eu creo que esas movidas teñen que ser absolutamente transparentes. Ás veces vas a ver como se adxudican as subvencións e movidas así. Parece que tens que ter 7 inxenierías para entender algo, tío. Pasta pública, pasta nosa. Explícame que cojones estás haciendo con ella. Sabes? Non sei. Di mano, esperamos resposta pronta de cultura e que vaya para adiante a axuda. Bueno, pues oxalá porque, bueno, a mí pareceríame guai. Que pasa, Zetac, tío? Aí tedes a un puto mellor DJ que vin na miña vida, tíos. Ese pavo, un puto crack. Buscade un Instagram e buscade un Instagram buscade vídeos aí na FMS. Welcome, tío. Entendes o galego, así que, bueno, sempre che falo en galego, así que non hai problema. Bueno, tíos, veña, imos falar de outras movidas porque nos estamos liando. A ver, canta peña hai aquí? Porque liaime a falar 60 persoas, aquí rajando, tío. Ahora están tomando nota aí, este rajo de tal. Bueno, varias cousas. Podo coller a guitarra, asinarvos, pero 10 minutos, isto non nos podemos alongar que vos vou aburrir. Podemos coller a guitarra e ensino-vos así un par de sons e de efectos que teño con Rebelión, tocamos un poquinho por encima dun tema e tal. Esa é unha opción. Outra opción, falamos do rollo das IAs e Ana Quiro. Vemos aí a canción de Ana Quiro que montaron con IAs e comentamos do tema. O sorteo de Amos facémolo dentro dun cachiño.
Ui, acabase de caer a min aquí o vídeo. Vale, sigo online, ¿no? Porque, vale, sí, creo que sí. Mirade, se non podemos falar do tema de Spotify. Se tedes algunha preferencia, poñede mano chat e comezo por aí, e se non, pois fago o que me saia un pouco das narices. Podemos irnos ao tema de Ana Quiro, que está guapo. E despois, cando me canse de falar e se me seca a boca, imos directamente a tocar un pouco a guitarra. Levamos unha puta hora aquí, tíos. Así, sin facer nada, Non fixemos nada. Es que me lío. Vale. Rollo Ana Quiro. Bien. Ok. Porque puxo aí Jackie que grande Ana Quiro, así que me vale. Vou vos ensinar a noticia que vin estes días de aí atrás, que supoño que máis ou menos todos e todas coñecedes, que é a seguinte. Ana Quiro revive... É que xa, isto é super turbio. Ana Quiro revive con la canción Florespiña, candidata a la Eurovisión de la inteligencia artificial. Vale. A ver, a movida é... Eu linme este rollo, vale? Que saibades que onte unha persoa mandoume un WhatsApp, tío, porque puxen isto nun story que ia falar desto, e dixo, me coñezo a unha das persoas que crearon o algoritmo que creou esta puta canción. Doucho o seu número de teléfono, chámalo e que cho explique el. Dixo, buah, tío, non me dá tempo a preparar tanto, pero podría ser un directo simpático, tamén vos lo digo. Podría ser un directo simpático. Eso podémoslo deixar para outro día. Dirro Ivanjo, pongo de Ana Quiro logo de Teojeiro en inglés. No, eso vou vos ensinar unhas movidas despois. A ver, a movida é, parece ser que hai un festival de Eurovisión de inteligencias artificiais, vale? Que acabo de recibir unha mensaxe. A ver. Logo leovos. Eso, que hai como unha especie de Eurovisión de inteligencias artificiais, non? E, bueno, aquí unha peña de aquí, galega, ocorreuselle que para representar a Galiza, pois, facer unha canción coa voz de Ana Quiro e ensinarlle a un algoritmo, unha inteligencia artificial, un poquinho cancións dela, letras das súas cancións, como é a súa voz, etc. E que a inteligencia artificial, non sei se con retoques ou non, que a tanto non cheguei a ver, que conseguise reproducir unha canción de Ana Quiro que non existe. Ana Quiro está morta. Para quen sexa de fora, Ana Quiro é o mito máximo, vale? De tal. Entón, imoslle dar unha escoita. Despois falamos. A min este rollo é que hai cosas que me gustan e cosas que non, pero falámoslo logo. Para que non coñeza, Ana Quiro, que sexa de fora, pois é un mito aquí. Non lle diga desa Ortiga que se pode facer isto porque nos monta un holograma e hace unha gira con Ana Quiro, vale? Sabes, eu sei que somos... É a súa voz, literalmente. E non solamente é a súa voz, é a súa dicción. Fala exactamente co seu acento, non sei de que zoa era ela, pero fala idéntico a Ana Quiro. Entra como recitando, parece un... A inteligencia artificial creo que intentou facer un anuncio de Gadis, vale, basicamente. Ides ver por qué. E sempre seremos xente rexas como o toxo, teimudas como alecrín que a cada primavera volven. Por certo, as imaxes tamén son feitas por inteligencia artificial, vale? Isto non é que un diseñador intúo, polo tipo de imaxes que son. Meteslle fotos dela e tal, e fotos de toxos e fecha a movida esta. É que é moi forte. Mestura de espiña e flor, de esperanza, morriña e pranto. Por máis que nos queiren, Di aí, festivales, alguén pode facer un tema de Ana Quiro fit Hugo tirando a Ortiga? Non molaba ni nada, un bif de Ana Quiro Son da Rúa versus Boyanca Costova e Pilipampín. E digo, vos unha movida. En Son da Rúa e Boyanca non me meto, pero en Ana Quiro Pilipampín, vamos. Esta señora mea por Pilipampín 19.000 millones de veces. A Pilipampín non é ninguén, Ana Quiro é a puta raíña. Pilipampín non é, con todos os respetos, pero non é ninguén, absolutamente ninguén. Por máis que nos asoballen coas súas teimas, por máis que nos sintamos como empuxados ao máis escuro da longa noite de pedra, habemos de agromar máis unha vez e habemos florecer na primavera. E sei que vos imaginadevos que sodes a filla ou o fillo desta muller e escoitades esta movida que... Imos sinxelamente a nos deitar, dormir e en silencio esmorecer. Señora Cris, que lle cabrea xa. É unha movida. Tengo consentimento, por certo, tengo consentimento da familia, Dino, que lle pediu, evidentemente, porque non poderían, por temas legais, porque isto é outra movida. Hai cancións por aí de Michael Jackson, de Freddie Mercury, etc., que están usando a súa voz. Entón,
A nivel legal, que? Criada na carrasqueira, aunque che son dantros toxos. Criada na carrasqueira, tamén sei Ata aquí podería serlo perfectamente, vale? Despois sí que é certo que din que intentan meterlle un toque moderno e aí xa eu penso que a Anakiro por aí non ia pasar. Eu a Anakiro non a vería como vexo a Pili Pampín, porque creo que era máis unha señora de sus tiempos, máis, non sei, máis digna, non sei, por dicirlo de alguma maneira. beber o viño, como os mozos da Ribeira, tamén sei beber o viño. Bueno, despois é que aparte Anakiro non só é a cantante, Anakiro é unha tipa que non sei se coñecedes a súa historia un pouco, pero Anakiro é unha tía que non sei se nos 70, estou falando moi de memoria, é unha tía que puxa Cona encima da mesa porque a discográfica non quería que sacara temas en galego e ela dixo, sacochos en castelán, pero deixasme sacar en galego tamén, porque senón non gravo. Estolino por aí algunha vez. O sea, quero dicir, non é Pili Pampín, facedeme caso. Podo falar todo día, Pili Pampín só ten 52 anos, joder. Bueno, xa son uns poucos. Está ben. Aquí ao puto algoritmo vaise ya olla. Aquí o algoritmo se comió un trip e de repente fai este. Parece Rosalía, joder. Tocho Rabudo di a mí non me acaba de soar ben, non, é que a canción non soa ben. A ver, é que eu creo que o rollo é que educan unha IA para que o faga. Eu creo que non está retocado. Bueno, o rollo. Xa sabedes un pouco por onde vai a movida, vale. Despois hai cousas que flipas, cando están retocadas. Mirade, Freddie Mercury e a Michael Jackson, mirade. Por exemplo. Mirade. Freddie Mercury cantando Thriller de Michael Jackson. Esto es acojonante. Él. Increíble. A ver, a movida deste tema, despois vos ensinar unha cosa que vos vai facer moita gracia, que eu estive toda a maña chorando da puta risa, A historia é a seguinte, a ver, joder, o tema das inteligencias artificiais, estamos vivindo Black Mirror. Estámonos encamiñando cara a un lugar no que o que vos dicía ao principio. Eu creo que estas movidas usadas ben, non falo destas, todas as de edición de fotografía e tal, usadas ben, as de traducción, pois poden ser útiles para moitas cousas. Que pasa? Que somos humanos e ímolas usar mal. E que aparte que o 95% da peña os use ben con que haxa un 5% que as use para o mal, vai ser un puto Cristo. Porque dentro de nada, e cando digo de nada é xa, non imos diferenciar un vídeo real dun vídeo que non é real. Hai moitos vídeos xa de Obama ou de Leo Messi falando en hindú, sabedes? E que costa cada vez máis. E aparte, estes motores aprenden a velocidades da hostia e é imparable. O rollo é que como nos imos adaptar como sociedade a isto? Porque é moi forte. Por exemplo, o traballo de traductor, hai moitos traballos, o traballo de traductor concretamente, é que hai IAs que poderían estarme traducindo en tempo real. En tempo real coa miña puta voz. E se o xuntas cunha IA destas tamén que move os labios como... É que podría estar emitindo agora mesmo isto en portugués, en brasileiro, en italiano e en inglés. Dentro de 2 anos podese facer eso, 100%. Que vai pasar cos traductores? É un exemplo tonto, pero e aparte como ou te adaptas ou estás muerto, porque é unha ola que nos vai pasar por riba, pero cagando hostias, sabedes? Eu ao final estás na roda. Eu traballo nun lugar donde traballo con máquinas que están deseñadas para sustituir as persoas no futuro. Sabedes? É unha movida. É unha movida. Por exemplo, a min isto de revivir a peña morta pareceme super turbio, porque é que eu estou vendo xa perfectamente como dentro de nada a xente vai crear un puto holograma do seu marido difunto coa súa voz, coas súas expresións e que vai estar aí ao lado e que vai falar con el todo o puto día. E filosóficamente, como humanidade, como sociedade, temos que aprender a asumir a morte, ou asumir que unha persoa querida marchou e non vai volver. E creo que estas movidas van nos confundir.
antropolóxicamente isto é unha puta ida de olla. Eu creo que, a ver, dende que eu vivo, a parte de internet, que é a revolución tocha, isto que ven e que se está vendo vir e que non é de agora, isto ven de fai uns anos. O que pasa que eu andaba un pouco xa enterado a movida e porque me gusta a tecnoloxía, ¿no? Pero vai cambiar o paradigma da humanidade por todos os putos lados. Mirade, vou vos ensinar unha movida. É que isto sería para un debate moi filosófico. Vou vos ensinar unha movida, vale? Collen un vídeo meu, digo, ordinen, xa pon xa hai conceptos de hologramas que o petan. Hai anos, tío. Hai anos. Hai bastantes anos. Grazas, Sara, aí por esa sub. Collen esta mañán un vídeo dun stream meu. Vale, collen uns segundos nos que ameazo de morte a Galloso. Básicamente. Por certo, ameacei de morte a Galloso e xa non está presentando o lugar. A lo mejor algo tiene que ver. Pero bueno, collín e busquei en Google IA de traducción. Vale, esta solamente traduce a voz. Non move os labios como tal. Pero traduce a voz coa miña voz. Traduce o que digo coa miña voz. Vale, vou volo ensinar e desvos descojonar vivos e vivas. E claro, para movidas así é moi simpático. E ata a min digo, hostia, pois no meu traballo teño reunións a veces con italianos, con franceses, o meu inglés é de andar por casa, e se o italiano e inglés ou o francés non saben falar castelán, pois temos lo que facer en inglés, que como sería unha traducción en tempo real. Pum, estou falando, o tío escoita no seu idioma e eu escoito no meu. Falo en galego e hasta lles viría de puta nai no congreso. Sabedes? Que están moi preocupados porque a peña fala en galego que non lo entienden el gallego. Sabedes? Vale, aplicacións que dis útiles, vale, pero e os traductores, pois é un traballo que vai pasar un pouco pois como pasou con outros traballos ao longo da humanidade que se vai ir a tomar por el puto culo. Eu sinto moito pola peña que sexa traductora, pero tienen os días contados. Quedarán para cosas moi puntuais e evidentemente non son perfectas as máquinas, pero van a ser. Quero que vexades isto, vale? Isto é heavy, Bueno, supoño que xa sabedes máis ou menos que vistedes 1000 vídeos por internet, pero quixeno probar conmigo, vale? Isto é dun directo con Lontreira. Ídelo ver en galego, aparte non lle puxe en castelán, traducirno do galego ao portugués e ao inglés. Isto é o vídeo original, en galego. Bueno, pero ti xa coñeceches a Galloso e eu non. Galloso, cabrón, nunca me levaches a TVG e vouche dicir unha cousa. Te voy a enterrar. Vou estar aquí 30 anos solo para batir o teu puto récord. E cando eu teña 70 anos, ti sabes onde va a estar? Morto. Perdón. Vale. De feito, estou falando bastante rápido e bastante mal e trabúcome. Vale, mirade o que fixo a puta IA. Well, but you already know Galloso and I don't. Galloso bastard, never take me to TVG. And I'll tell you one thing, I'm going to bury you. I'm going to be here for 30 years just to beat your fucking record. And when I'm 70 years old, do you know where you're going to be? Dead. Sorry. Isto a IA fixo en 10 segundos. O sea, eu non fixen absolutamente nada. O sea, collín, subín un vídeo, dinlle, pum, en 10 segundos fixo. Vale, é unha puta locura. Pero mirad en portugués, porque te descojonas, tío, mira. Ok, mas você sabe, Galloso eu não sei. Galoso. Você nunca me levou para a TVG. E eu vou te dizer uma coisa, vou enterrá-lo. Vou estar aqui 30 anos só para bater o seu recorde. E quando eu tiver 70 anos, você... Sabe onde vai ser? Morto. Desculpa. Brutal, tío. Esto, a ver, ten erros e tal, pero que é un puto descojone en portugués, un puto descojone. E cando digo Galloso, hostia, mira, eu podemos ver outra vez porque me mola mogollón. E eu que sei, tío, pois cando queras ameazar a alguén mandas yo en ruso, sabes? En plan, paga la coca. Ok, mas você sabe, Galloso eu não sei. Galoso. Você nunca me levou para a TVG. E eu vou te dizer uma coisa, vou enterrá-lo. Vou estar aqui 30 anos só para bater o seu recorde. E quando eu tiver 70 anos, você... Sabe onde vai ser? Morto. Desculpa. Isto é unha puta locura, peña. Isto é unha puta locura. E o máis heavy de todo, desta movida é que creo que xa sai que o fan en tempo real. Sabedes? En tempo real, ao mellor con unha latencia de medio segundo. É unha puta ida de olla. Sodes conscientes da revolución que é isto? Isto é poder ir a calquera puto país do mundo e falar no teu idioma que te entenda un chino mandarino. É unha locura, tío. A señora Cris está moi enfadada co rollo este. A ver, imos lle dar malas aplicacións a estas movidas. É obvio. Por exemplo, os artistas gráficos están jodidos. Están jodidos e van... Eu quero creer e creo ter esa
ese rollo utópico de que unha máquina nunca vai sustituir a un ser humano. Pero en certas cousas comezo a dubidalo. Comezo a dubidalo de verdade, vale? E que estamos na prehistoria das IAs. Estamos no comenzo. Dádelle 20 anos a esta movida. Esta movida aprende sola, tío. Sabedes? Dádelle 20 anos a todo este tipo de movidas. Ou, non digo 20, digo 5. En 5 espero que estemos todos vivos aquí, verdade? Cuidado con as drogas e tal. En 5, esta movida vai nos comer. E... Di Rodri, xixo, a partir de agora os streams se echan en portugués. Pois podería molar. Podemos subilos a YouTube, tío, nos 3 idiomas. Págome unha suscripción, porque isto era un freemium, ¿no? E deixache como 3 minutos diarios. Pero podo pagar unha suscripción, tío, e ao mellor triunfo no mercado esloveno, tío. Subo os streams en esloveno, sabes? Por que no? Cal sería o problema? Collo, traduzo a 20 idiomas, pum, para arriba. A ver se triunfo en algún lado. Igual algunha peña lle fago gracia, sabes? É moi heavy, É moi heavy. Se mira el caos de artistas en xeral, vais a comezar a prescindir de nós completamente. A ver, eu creo que os artistas ainda temos moito que aportar. Por exemplo, eu creo que na música sí que está moi lonxe. Na música ten que haber un artista detrás da IA. Se hai un artista detrás da IA que lle indica, que lle tal, que cual, vale, pode sacar cousas decentes. Pero unha IA sola... bueno, escoitei algunha movida que mete pánico. Que pasa que as movidas gordas duran pouco, porque cando os fan con artistas famosos por tema de dereitos, pasou con Drake e non sei, hubo varias por aí. Duraron pouco en internet. Porque evidentemente, tío, a nivel legal, que? O sea, mañan morre, o sea, Kurt Cobain está morto. Os dereitos de Kurt Cobain serán de Dave Grohl e de Courtney Love. Podes coller agora a ti facer unha canción, decirlle a unha IA, venga, hazme unha canción de Nirvana. Me saco un Smells Like Teen Spirit, lo subo a YouTube, subo a Spotify e a vivir. Non podes. Entón, é unha movida, É unha movida heavy de cojones, tío. Di aí Alonso, entrevista en Bosnia de Ubioza. Pois, joder, que sería a puta hostia. Eu por exemplo, sí que é certo, eu teletraballo, non sei se coñecedes Teams de Microsoft. Teams, por exemplo, ti estás nunha videoconferencia e podes habilitar unha transcripción directamente. E o que fai a transcripción é non facelo como isto, coa túa voz, pero ponche un chat como que estades vendo na pantalla e vaiche poñendo traducido que está dicindo outro fulano. E funciona bastante guai. A ver, está primitivo e evidentemente pois non conxuga os verbos o mellor posible e tal, e a galego non o fai, pero a castelán bastante ben. Bastante ben. Como para entender, vale? Como para entender un tío que non tiña nin papa de inglés, por exemplo. Bueno, a ver, a min eso pareceme unha boa aplicación, pero despois vai haber aplicacións que a peña que vai a empezar a ver fake news por todos os lados, que xa non vas a saber cando unha obra é real, cando unha obra é tal. A saber, tíos. A saber o que se nos ven aí. Di Adolf aí, Teams igual UDC en pandemia. Pois sí, supoño que na educación tamén se tal. Por exemplo, estilo Nirvana ou estilo Rammstein. Sí, é que hai soundtrack ten vídeos pedindo de aí a que acompaña e despois tocas. Xa, pero eu vino, tío. Pero eso fai no con ChatGPT, creo. E, bueno, a ver. Aí, evidentemente, Soundtrack é un streamer... Bueno, non un streamer, é un youtuber, máis ben. Soundtrack aí pon moito el, sabes? Aí a dille toca estos acordes. Bueno, sí, pero que os acordes para... Calquera músico sabe que acordes ten que tocar para facer un tema similar a Nirvana, 4 quintas. 4 quintas de acordes e ya está. Suxírelle movidas e o tipo, quero decir, eso ti non sei se ti tocas un instrumento, pero se ti non tocas un instrumento non che vale para nada. Dixi a chat GPT, hazme unha canción de Nirvana e vai che dicir, toca estos acordes. Bueno, non vai tocar por ti. Pero sí que hai ferramentas que cuidado, Hai ferramentas que, bueno, non sei quen vai querer ir ao conservatorio despois, sabes? Pa que? E pongo aquí un robot e me lo toca. Esto sí que dá para debate, peña. Aquí tiñamos que invitar a unha filósofa e a un filósofo, porque a min de verdade que isto me parece un tema filosófico, máis que tecnolóxico, filosófico, como humanidade, como collóns imos a asumir esta movida. É imparable, que isto non o para ninguén, que nos lo comemos. Isto ven así, vai nos levar por diante, o que se suba a ola ben e el que no, lo engulle. Non sei. Gordini di, o próximo stream vai non facer aí Alberto. E ti que sabes se isto é unha IA, tío? Ti sabes se son real? Pastilla azul, pastilla roja. A mellor isto é Matrix. Pois en movidas así, creo que nos vamos ver en non moitos anos. Dígolo moi en serio.
Isto son eu, Si me pincho, que pónseme vermella. Pero creo que en non moitos anos imos dubidar de calquera puta mierda que vexamos en internet. E a peña que non este un pouco espabilada se las va a comer dobladas por todos os lados, tío. Isto vai ser un campo de fake news, xa o está sendo, pero bueno, tema aí, pois eso, que xa vexo que non vos convence moito o rollo de Anakira, a mí tampouco. Di Gabri aí, eu escoitei temas de metal feitos por IA que dan bastante ben o pego, sí, claro. Para ver en directo non, pero para playlist de fondo, ambiente, bares, van a supoñer un golpe forte. Sí, por suposto. E aparte o rollo de decir, pues hoxe levántome por la mañana, tío, quero inventarme un tema de mariachis cantando acerca del té verde mezclado con marihuana y no existe. Pues venga, IA, házmelo, este es un tema. O pego van a dar, tío. Que pasa que hai unha cousa que espero que ainda tarden un pouco, e digo tarden porque creo que van ter. Isto, de verdade, creo que o van ter, que a alma. Eu creo que as IAs van a acabar tendo sentimentos, alma e raciocinio moi similar a un ser humano. Moi similar. Hai vídeos por aí en YouTube de peña que fala destes temas, que tivo unha época que me traguei mogollón de mierdas destas a nivel, pues eso, tecnoloxía contra filosofía e tal, que non está tan longe, tíos, que estas cosas comecen a sentir, que unha IA comeza a sentir, e xa sei que vos ides botar as mans á cabeza porque o sentimento, o cerebro é unha computadora. Si so de religiosos, ao mellor o que vos estou dicindo vos tolea, pero o cerebro é unha computadora. E, bueno, buen juego aí, Sheila, buen juego. Non sei, tío, non sei. É unha movida, Chegou. O puto Matrix chegou. É así. Bueno, vale. Falamos do drama de Spotify. Mira, íbamos tocar un pouco a guitarra. Pero tedes que permitirme unha movida. 5 minutos, ensino vos un par de cousas e xa está. Teño que facer varios cambios, vale, teño que quitar filtros de voz, así que igual me escoitades un pouco baixo, un pouco peor, ideme avisando, porque senón me entran os filtros na guitarra, porque isto é un pouco liado que vou facer. Entón, agora, supoño que me estades escoitando un pouco peor, teño que meter monitorización da guitarra, monitorización e salida, ok. E outra cosa que tiña que facer era cambiar aquí a USB. Confirmádeme, porfa, que me seguides escoitando. Supoño que máis baixo, verdade? Dobre, merda. Bueno, o importante é que escoitedes a guitarra. Vale. Sí, enlatado iresme escoitar, porque é que me necesito monitorizar. Ah, vale, pero esperade. Así deixastedesme de escoitar doble, pode ser? Escoitades guitarra e voz normal agora. Ben, vale. Ben, a movida. Cando comezou o directo, que non o vira que o vexa despois, bueno, puxen un vídeo tocando Vendetta de Rebelión do Inframundo, non? E hubo peña que me preguntou un pouco que sons usaba e tal e cual. Vale, vou vos ensinar dunha patada rápida os sons. Vou vos explicar un pouco por qué e marchamos a outra cousa. Esperade, que son afinacións distintas e teño que... Mira, Vendetta é un tema que joder, a ver, aquí hai que matizar unha movida. Cando fago as guitarras de Rebelión, eu collín todas as guitarras con cancións feitas, vale? Entón, eu non quero meter movidas que logo no directo diga sonen raras, en plan, isto non estaba ou tal, que canten moito. Entón, son acompañamentos bastante simples. E intentei, sobre todo nos retrousos, meterlles un empuxón en directo, sen máis, vale? E no resto, arranchar un poquinho e tal. Entón, teño varios sonidos de base que un... esperade, que creo que podo poñer aquí un vídeo. Dame un segundo. Captura de ventana. Si poñemos isto aquí. Caralludo. Mirad. Rebelión Vendetta. A ver, aquí
uso un son... joder, tío. Schwarzenegger, tío. Aquí uso un son bastante digital, vale? Porque o tema pedíame un rollo digital, non moi de amplio, e logo en outros temas uso un rollo máis clásico. O tema é bastante agresivo e uso un sonido bastante digital e bastante metal. De feito é bastante similar ao que uso con Arritmia. Hai dúas cousas que uso. Hai unha cosa que se chama delay, que son repeticións, que van ao tempo da canción. Teño configurado para que cando pego unha hostia na guitarra, eso se repita varias veces, mirade. Eso é un delay. Entón, repítese. Que fago eu durante a canción? Pois, basicamente, mentre rapean ao principio, fago eso. Isto é un arranxo. Sen máis, que ten de dificultade? Nada. Meterlle o tempo exacto da canción e repítese só, sabedes? E despois, esta xa non me estiro moito máis, porque xa vistedes na intro, o que fago no resto do tema é meter bastante brea no retrouso. E creo que en directo queda bastante guapo. Bueno, básicamente, entón, di ya aquí tes que tocar a forza da razón. Boa, tío, pero que nos tiramos, non me vou poñer aquí a tocar moito a guitarra, senón rompemos a cabeza e marchades. Outro día tocamos a forza da razón. Entón, este son uso con Vendetta e a forza da razón, precisamente, que ao final é un son super metálico, é unha guitarra que por si soa, parece que soa estridente e tal, pero logo métela no directo e a hostia. E despois vou a cambiar de afinación. Despois, nas outras cancións, maioritariamente, uso un son máis clásico, de rock, digamos. Por exemplo, bueno, vos sodes público de Rebelión, controlades do rollo, coñecedes Bang Bang, non? Bang Bang é unha versión de... Bueno, non é unha versión, é un sampleo de Bang Bang, de que un tema, eu creo que, non sei se é original de Bang, é que hai tantas versións, non sei se a original será de Nancy Sinatra, ou é anterior, non sei se está pola aí. De onde collestedes esa puta base, tío? É de Nancy Sinatra, pode ser, non? Perdón. Bueno, entón eu aí... creo que non se ve a guitarra, espera. Aí mellor. Eu aí o que uso é un rollo moito máis clásico, vale? Espera que vais isto que me molesta. Dime que poñer para aquí. Uso unhas guitarras... Isto é un ampli de rock moi pouco saturado. Sen máis, non? E despois hai unha movida que nos retrosos é onde si realmente quero darlle o punch e toda a hostia, e uso un efecto que non vos vou dicir que me inventei, porque evidentemente haberá alguén máis que o use, pero que eu levo usando dende que montei a Arritmia e que uso repetitivamente en moitas cancións porque me mola moito. É un efecto que duplica a nota, vale? Por exemplo, a quen coñeza a Arritmia, soaralle dos vellos tempos, un efecto que fago en diñeiro, que non me vou poñer moi técnico a nivel de música, pero para que o entendades, se non o poño só a unha nota, se o poño soan dúas. Vale, é máis gordo, máis tocho, e é como máis stoner, e a mí molame moito. E eso uso en Bang Bang de Rebelión, porque penso que lle dá o tocazo. Entón, uso solamente esos dous efectos. Mirade, podemos tocar o tema ata o retrouso, nada máis. E para que vexades esos dous cambios, joder, cos putos anuncios, tíos. Tengo que meter algo para capalos, Mirade. Si non se está escoitando algo guai, avisádeme, porque eu... Escoitase ben a guitarra cada música e todo, non? Isto ve así.
non se escoita a música. Ai, cabrones. O sea, que antes estaba tocando só a guitarra. Joder, é que vos mato, Como non avisades? Agora sí, verdade? Escoitades a música? Vale, cando hai música eu doble, xa o sei, pero son independientes. Ahora sí. Yes. Ahora sí. Fico fodido, son carne de presidio. Que momo gonzo e rimo como paliativo. Son palestino, vivindo prohibido. No corazón unha coraza protectora de inox. Incorruptível, incensurable. Chamos TEDx, dilles que odiamos o barco do alcalde. Que o fixemos por mera frustración. Porque o povo de radalles lume rebelión. Prende a mecha, de dereita a izquierda sin avido. Cortei os huevos por cabrones e suicidio. Oxe se persoa está pouco visto. Como a despidos cobrando maldito finiquito. Teño o camalo como a tinta do bolígrafo. Namorado desa musa en cada párrafo. Son yonqui de sentimentos volátiles no tempo. Que me berran el rima por favor. Que Ahora veo arrogancia al de comer pollas no traballo. Disculpa ya ser tontos do carallo. Pero fallo, cacona como tomo. Con tochos como mol. Todo no estudio rimando con sacho. De sacho traeremos los arados de ferro. En carros con boys, en carros con boys, en carros con boys. En donde de sacho traeremos los. En donde de sacho traeremos los arados de ferro. En carros con boys, en carros con boys, en carros con boys. En donde de sacho. Somos avatar, desbloqueo chakras. Espera de que muteo esto. Vale, agora escoitadesme normal. Vale, bueno, básicamente pensei que antes estaba escoitando a música, tío, estaba tocando para nada. Nos retrosos o que fago é meter ese efecto que duplica e fago. Por que fago isto? Porque se non o metese soaría así. Perdón, así. E como que non enche tanto, non? Pero isto é tan bruto, tío, es que en directo é... E logo, antes do retrouso, con ese efecto, fago un rollo para darlle un pouco de increcento. Bueno, e eso son un pouco as cousas que uso con Rebelión. Por exemplo, no Chollo falase dun ere, uso este mesmo efecto nos retrousos. Sabedes cando fai? Bueno, eso non o fai a canción propia porque só fago con guitarra, ensino vos como queda e cambiamos, xa quitamos a guitarra. Ere Rebelión. Ui, puxen eres. Vale, teño que activar isto. Joder, cos anuncios. Non vou la toco inteira. Imos ir ao retrouso para que vexades o punch. Que eu no resto da canción solamente arranxo un pouco. A mí o que me mola é que cando chegan os retrousos que pego unha hostia, que é o que penso que lle presta en directo, sabes? Cada vez duran máis os putos anuncios, tíos. Aquí nesta canción hai bastantes guitarras xa gravadas que as meteron os de escándalo e tal, pero eu non fago o que fan eles, vale? Deixo as aí de adorno e eu complemento un poquinho. Porque sería tontería, non? Tocar o mesmo. Colle a respira e cala. Por aí perdese moita bala. Non foi eu falase dun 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 Despoidas. Escoitou ese, non? Creo que sí. Ou tiña sin son. Non sei se o tiña con son ou non. Estabas escoitando a música? Ah, vale. Bueno, basicamente o que fago é meterlles unha hostia, sabes? Como vedes son sonidos moi digitais. Imos deixarse a isto. Imos meter os filtros na voz. Un segundinho, Filtros.
Vale. Estás me escoitando duplicado, vale, sí. Un segundo. Agora escoitadesme ben, non? Supoño. E se fago así, perfecto, vale? Perfecto, vale. Colocamos a cámara de volta. Non vos quero rayar moito máis coa guitarra. Era solamente pues, para saciarlle a curiosidade por aí a alguén. E o que fago con eses temas, a ver, por exemplo, hai unha canción que ainda non coñecedes, quen estivo no Revenidas escoitou en directo, que é unha colaboración con Rebelión e con Fillas de Cassandra, vale? Aí, si fixen eu guitarras de cero porque eu fun o que compuxen as guitarras, non? Entón, claro, aí eu tiña unha liberdade de la hostia. Eu, ao final, tiña un baixo, unha caixa de ritmos e tal, e puiden botarme por fora o que me deu a gana e buscar o rollo. Nestas cancións nas que xa están gravadas en disco non me quixen pasar de freada porque non mola chegar a un directo dun grupo que coñeces e que de súpeto está aí o guitarrista en plan, sabes, facendo virguerías que non veñen a conto, non? Entón o que intento é buscar o arranxo concreto que ninguén note nada raro, si que en directo que lle pega unha hostia para adiante, sabes? A canción nova, como di aí, é unha puta locura, xa vos lo digo eu. Cando saia e de la ver quedou pon a pel de pita, tío. É que eu, bueno, xa vos lo contei outro día, tocando, compoñendo brutal. Ese tema, non sei, igual porque como a vexo dende dentro me flipo un pouco, pero para min é o tema galego do 2023. E digo en serio, hai cosas ben tochas este ano. Pero bueno, vale, veña, imos a avanzar que non acabamos. Imos facer o sorteo de as entradas para o aniversario de Plankton na Mala Testa. E despois imos xogar con algún de vos ao puto Aldi e quen supera a Hugo se lleva unha camiseta. Vale. Di Mari Servoi, a canción nova repítese no Castañazo. Pois a mí non me corresponde dar esa información, non o sei. De verdade, no Castañazo Rebelión e Arritmia estamos o sábado e Fillas están o venres, así que non teño nin a máis remota idea. Eu non teño noticias ata o de agora, non che minto, Cislax di no Murallón. Bueno, no Murallón xa será complicado porque só está Arritmia, xa sería moita tal. A ver, entendo que foi aí un rollo que estuvo guapo presentarlo nos Revenidas e tal, pero agora tedes que esperar a que se grabe o videoclip e cando eso este feito e pues, xa se saque, pues disfrutádelo. De feito, xa vos dixen, o día que saia ese videoclip, se non ese día, esa semana ou tal, imos tentar quedar todos. Ainda que sexa aquí por internet, metémolos aquí no stream, a Fillas, a Rebelión, e falamos da canción todo o que vos pete e falamos do que vos apeteza. Ese día espero que sí. Díxeme al caos que hai videoclip. Home, joder. Ti crees que unha colaboración Fillas de Cassandra, Rebelión do Inframundo e que encima me dixan a min non vai ter unha puta... Vai ter un... Claro, joder, claro que vai ter un videoclip. Que isto é de caixón, non? Sí, videoclip. Por suposto. Grabada, ben grabada e con videoclip, claro. Vale, eso vai ser a hostia. Xa o veredes. Cando sae? Non o sei, tía. Non o sei, pero a ver, tampouco vai haber que esperar un ano. Non o sei. Vale, con que íamos co do sorteo? Ok. Ben, imos velo rapidamente aquí no navegador. Vale. Ok. Imos buscar aquí Plankton. A ver, son 2 entradas por día. O sea, 2 dobles por día. É dicir, o que lle toque pode invitar a un colega. E son 2 datas. O sea, que temos que facer 4 sorteos. O día 30, Soylent Green Project, Broa, os meus compis de Broa, Los Minow, que é unha guitarrista increíble, Cristina Pena, toca progresivo que flipades, e os Onderes, que son míticos aquí. Vale. E o día 7, de Leiva, Calle del Ruido, Portofranco e Toxo. Portofranco non sei o que é, se vos digo a verdade, non o coñezo. Entón, tiramos aí un sorteo, a peña que poida decir, ou que, inda que non poida decir, se tedes un colega de compos e tal, e lle queredes facer un regalo, pois joder, participade. Que estamos aí 50 e pico persoas, creo, e anotadevos. Vale, sabedes, a peña que non sepa como vai esta movida, temos aquí unha máquina do inferno, que basicamente, se poñedes isto que vos vou pegar no chat, que exclamación Plankton, vou volo poñer, digo vos ahora a data, do flauta, poñovolo aí, se poñedes eso, entrades no sorteo. Xa eu aparezo aquí, xa me vou autoborrar. As datas son 30 de setembro
e 7 de outubro. Si podedes ir a unha e non a outra, non vos ralledes. Vos participade que despois xa razono con eles. Mira, este non pode ir en esta, dalle da outra data, vale? E sin máis, non hai máis. Entón, nada, ide aí dando. Idelle dando e facemos o sorteo. Agora non me fagades quedar mal de que ninguén que irá ir. A ver, eu sei que é o Murallón, o 7 de outubro. É unha data moi mal escollida. Xa yo dixen a de Leiva e xa yo dixen de plante e eso. Pero, ás veces as datas son así. Ve a Expósito se va a llevar 4 entradas, porque é a única que lle interesa ir. Non lle aparece, di Manu. Manu, escribe no chat o que está poñendo a peña aí. Exclamación plancto. Vale, agora xa empeza a xente aí por aí a anotarse. Non Murallón, unha das datas, Islac solo, vale? Pero a primeira non é non Murallón. Vale, agora xa empeza a entrar a xente. A primeira data é o 30 de setembro. A ver, aquí tedes grupos de puta madre para ver. Proa, de Leiva, Calle del Ruido molan. É un grupo de metal. Toxo é que non me acordo exactamente. Son os chavales que fan así rollo punk. Creo que sí, non? Non acabo de caer. Pero bueno, tío, se estades en Santiago, que carallo tedes que facer mellor que ir a ver 4 grupos aí. E a peña que non vaya ao Murallón, que se queden compos e tal, pois eso. Ideslle para lá ou dadeslle un agasallo a alguén. Vale, damos ya aí 30 ou 60 segundiños e sorteamos. Ímolo sortear con un temiña de Leiva de fondo, de paso. De lei, va. A mí mólame este, o de erguerse. ¿Dónde está? Aquí. E Raiden ese sorteo fixo que me tocaba, pero non participo que non podo ningún día. Bueno, pois se non podes faz ben a non participar. Vale, pois imos irlle dando. Imos sortear. Mira, imoslle dar 4 veces, vale? E despois o que gañe, dame un email e nada tan a que quereis. Por que tontería, sabedes? Porque igual podedes ir nun día e no outro non. Veña, primeira entrada doble. Hostia, que se me mezclan volumes. Que mierda de streamer, chicos. Agora quito o volumen desta movida. Primeira. Bueno, e quedan 8 subs para sortear un abono da Candeloria. Serán no seguinte stream, supoño. Grazas aos que vos suscribistedes, estade atentos porque seguramente no seguinte sorteemos. Canto máis tarde, máis pago, que suben os prezos. Deborra 11. Díais Islax, Alberto, por certo, escoitaches o novo grupo galego Queixas. Sí, e imos tocar con eles en Vigo. Falamos diso agora. Deborra, parabéns. Mándame un email, vale, por Instagram ou por aquí, mandasme un susurro por Twitch. Dasme un email e dime que día queres ir, vale? Vou te chimpar de aquí para que non poidas gañar 2 veces. Dame un segundo. Deborra, fuera. Segunda. Imos a Vigo a semana seguinte do Murallón, ou seja, si o 7 ou o 14. E si, tocamos con Queixa. Con Queixa e con outros... Estorrentos, creo, algo así. Creo que sí. Creo que vai haber bastante peña ali, vai estar bueno. Nada, Deborra, tío, a disfrutar aí, a gozar cos grupos. E a segunda vaisenos para... Anexoz, parabéns, aplauso aí. Ritmo. O mesmo, tío, email e data na que queres ir. E fuera de aquí. Por que non te podo botar? Xa está. Non me carreguei que non era, non? No, anexo, vale. Seguinte, go. Estades a tempo, se alguén chegou tarde e queredes ir a ver un esbolo se llama la testa. Primeiro aniversario de Plancto, que é unha axencia. Mauro di eu fixena por facer bulto, que comprei a do 30. Por que non me díades? Pues, tío, agora se che toca teña que regalar a alguén, joder. E isto vaise para... Esta veces sí que che tocou, tío. Alberto Silva Castro, pon, non? Sí, Alberto Silva Castro, tío. Parabéns. Mail e data. Bueno, vai a última, Espera que nos cargamos a Alberto. Non quero ter disgustos aquí. Bueno, esta vai a tocar... Vou facer tongo. Poñe de tongo no chat. Vou facer tongo. Esta vai a tocar... a Jackie. Xa veredes. Poñe de tongo no chat.
Grace... Toxe rabudo. Grace Monkey, que daches aí coa mel nos beizos. Non vos digo unha movida, son abonos dobles. Si hai alguén aquí no chat que xa sodes familia, que lle apetece ir moito e tal, que o diga en plan, oye, a quen lle tocará unha que me invite, vou con el. E pois xantades ali, tomades unhas cacharros, podes xurdir o amor ou non. Nada, parabéns a todos e todas. Mandadesme aí un email, vale? Bueno, unha mensaxe co email por onde que irades. E xa me decides a data. Vale, colegas, imos limpar esta historia. Chegamos aquí a un punto crítico. Podemos facer dúas cousas, porque xa son horas. Xogamos ao Aldi. Metedes vos aquí todos. Eleximos a unha persoa por sorteo e esa persoa xoga ao Aldi. Se supera algo con 16 respostas, gaña unha camisola. Ou podemos falar do tema este de Spotify. Tamén se pode deixar para outro día eso, O sea, xa xogamos, non? Aquí hemos venido a jugar. Sois unha puta banda de ludópatas. Vale. Eu vexo ben porque levamos moito a falar hoxe e creo que penso que xa toca agora un pouco de salseo. Vale. Bueno, a palabra clave creo que xa tedes ben clara. Vou vos dicir unha movida. Bueno, primeiro idevos anotando. A palabra, esperade, non a vou poñer en mayúscula por si acaso. Aldi. O Aldicto. Púxome solo. Aldicto. Vale, Aldi, poño aí no chat. Aquí sí que apuntade vos todos e todas, Ben, que é isto? Para a peña que non coñeza. É un xogo no que vamos a aparecer dúas cousas, vale? E tedes que adiviñar cal das dúas cousas se buscou máis creo que no último mes ou nos últimos 3 meses. Teño que miralo, que o pon na web, en internet. Estiven investigando, porque había dúbidas de se non estaba actualizado, de si tal e si cual. Ben, o que é a base de datos, ou seja, as cousas que saen, é do 2021. Pero vai a buscar o motor de búsqueda de Google. Entón, eso sí está actualizado. Que pode pasar con isto? Que nos salgan cousas da pandemia e movidas así. Pero tedes que pensar en que cousas se buscan máis nos 3 últimos meses en internet. Non usedes Google para facer trampas, porque vou vos dar como 20 segundos ou así, e aparte é complicado, porque ti en Google podes saber as entradas que hai dunha búsqueda. Pero saber cal se buscou máis nos 3 últimos meses, teste que ir a Google Trends e facer unhas gráficas é complicado. Entón non perdades o tempo, xoga de limpo, que é unha puta camisola de mierda, vale? Entón, sorteos aí é jodido, O sea, Hugo, deixo vos contestades no chat, porque non vos quero meter en videochamada, porque supoño que a maioría de vos estaredes en gallumbos ou bragas na vosa casa, e non é plan. Vome poñer un pouco repachingao, tíos, que teño a espada de estar todo o puto día currando que xa morro aquí. Vale, a isto sí que quere de xogar, panda de ludópatas. Veña, seguidevos anotando aí. Entón, imos ir abrindo a movida e explico vos. Voto eu unha partida para que vexades como vai, unha de práctica, vale? Son malísimo esta movida, pero malísimo, unha cousa. Pero vos de ser tamén igual de malos que eu, porque é moi jodido. Vale. Ben, vou vos compartir pantalla. Ok. Espera de que o redimensione un poquinho para que vexades guai. Eu creo que se ve guai. Vale, eu aquí que teño que decidir. Si se buscou máis en internet, esperade, imos mirar si é nos 3 últimos meses ou... Sí, 3 últimos meses, vale? En Google, España, concretamente. É dicir, búsquedas en España nos 3 últimos meses. Teño que pensar si se buscou máis Chelsea ou Tom Hanks, vale? Xa vou caer a primeira, me cago. Ollo, entendo que a palabra ten que ser exacta, vale? Cando están separadas ten que ser Tom Hanks ben escrito e toda a hostia. Vale, vou dicir que se buscou máis Tom Hanks. Vale, fallei, eliminado, pum, a la puta calle, xa está. Vale, fuera. E así cada vez se vai complexizando un pouco máis. Bueno, a peña di Chelsea. Agora participades vos, védelo. Cada vez máis, e o que chegue a 16, camiseta. Vale? Imos tirar unhas cantas rondas, non hai fallo. Poñemos un musiqueo de fondo, o que? Que pincho, tíos e tías? Algo en concreto? Dádeme aí algo. Dádeme aí un YouTube ou algo. Ou un link de Spotify, o que queirades. Pinchamos algo.
Sislax está flipando ahora mesmo. Ben, imos ver canta peña se apuntou e sorteamos, que vos podes seguir apuntando despois, vale. A banda sonora de Quen quiere ser millonario. Lo veo, tío, joder, grande. ¿Quién quiere ser millonario? Pero es un bucle, tío. ¿Quién quiere ser millonario? Música. Me encanta. ¿Canto dura esto? Tía, perdón, que vos estou metendo interferencias porque teño enchufado a guitarra, tíos. Perdón, agora mellor. 18 minutos de audio. Buah, estupendo. Bienvenidos y bienvenidas una noche más a Quien quiere ser millonario. Vale, tremendo esto, Está moi alto. Guai, ¿no? Vale, voy a quitar, eso sí, o volume ao puto programita do sorteo. Ok, bueno, de chill, ¿sabes? Poner un cigarrito, una cervecita, tranqui. Hemos venido a jugar. Bien, sorteamos a primera participante en Aldi. Ok. Let's go. Di mano outro stream de Alberto que non se monetiza. Non te preocupes, tío. Digo, chaval, meten aí o... Buah, como molaría sincronizar a resposta. Eso vai ser moi complicado. Ludopatía. Vale. Festivaleiro. Aplauso para Festivaleiro. Bueno, pode vostede pasar o plato Festivalero. Festivaleiro, confírmame no chat que estás, tío. Necesito confirmación de que estás no chat. Ahí lo tenemos. Me puso fueguecitos, me encanta. Bien, Festivaleiro, tío. Espera un segundo. Ven, ¿estás preparado? O preparada. Dame ok, ponme un dediño así, dime ok y imos para adiante. Vouche dar, sei que hai un pouco de delay co chat, vouche dar como 20-25 segundos para razoar a movida. A xente do chat pode che axudar, vale? El comodín del público é eterno aquí, ok? Di que así, bueno. Imos adiante. Se chegas a 16, camisola. Let's go. Que foi máis buscado nos 3 últimos meses? Digreft ou Tesla? Digreft é un streamer, Tesla é un coche eléctrico. Que dio chat? En España, efectivamente. 3 meses en España. Sí. É dura esta. É dura, pero a ver, eu por aquí non quero dar moita pista, pero... Bueno, non digo nada. Digref está en Andorra, non en España. Perdón, que Digref, vale. Festivaleiros díxonos Digref. Entón, ten máis, verdade? Ten máis Digref, ok. Eliminado. Wow, cuadro de puta madre o son aí, pero vouche dar un feire, hombre. Toma por culo. Venga, el siguiente. Ritmo, siguiente. Go. Vamos. Podes volver a caer, non hai fallo. Vamos, venga, vamos. Puto chat, que malos son. Si, vos fiadevos do chat. Eu solo vos digo unha cousa. Aldi sempre gana. Esto todo o mundo que estivo aquí na canle sabe que Aldi sempre gana. Veña, botamos rondas así rápidas de 10 minutiños e ímonos no cear, Vamos. Au, puto barranco, tiras. Está chorando. Festivalex está... O Festivaleiro está chorado. Crazy Monkey. Vale. Crazy Monkey, ¿estás ahí? Dame ok. Rápido, let's go. Ritmo. Estamos. Vale, Crazy Monkey. Estamos vivos. Let's go, Go. Adele o Kim Jong-un. Tic-tac. Música de tensión. Kim. No, espera, teño que ver cando responda. Vale, Crazy Monkey dinos Kim. Ok, que ten máis, non? Toma por culo, gracias por participar. Hasta luego, venga, siguiente. Vamos, pasa el siguiente. Veña, sorteo. Let's go. É o que hai. Vale, está fuera. Ok. Vamos. Hugo deixa de trocar o xogo. Hugo fixo 16, colegas. 16. Vaya puta movida. O capitalismo arruinou a vida. Sí. Vale, seguinte.
tensión. Señora Crazy Monkey, tío. Colega. Segunda oportunidade para Crazy Monkey, veña. Vamos. Que se buscou máis? Google ou Instagram? Buscar Google en Google é un pouco Inception, Crazy Monkey dixo Google, vale, pois Google ten menos que Instagram entón. No, perdón, Instagram ten menos que Google. O sea, Google ten máis. En este caso, acertou. Veña, adiante, aplauso. La primera, vamos, ritmo. A Munique. A Munique ou Instagram. Volque un pouco troll. Vale, dinos por aí que Instagram. Entón, a Munique ten menos que Instagram. Ok, venga, siguiente, aplauso, seguimos. Let's go. Churros ou a Munique? Churros ou a Munique? Churros, nos dixo, non? Hostia, que se me colou o puto comentario. Dixo churros, verdade? Sí, churros. Veña, entón churros ten máis que a Munique. Vamos, a por la camiseta. Veña. Churros ou el hormiguero? Pablo Motos, su normal. El hormiguero nos di, vale. Ten máis el hormiguero. Let's go. Acaba de pillar carrerilla. Atención. Rachel, ti non vales para esto. Non acertas unha, colega. Labrador Retriever ou el hormiguero? Oh, por Dios. Grazas, Pablo, tíos, benvidas. Grazas por esa raid. Nunca me lembro de facer raid seu. Estamos xogando a cousas e gañando camisetas. Sei que vides de outra historia, pero benvidos e benvidas. Grazas por vir. Perdade, labrador, escoita. É labrador retriever. Teñen que buscar a palabra completa. Eu non quero influir, pero solo che digo. El hormiguero labrador retriever. Confírmame aí outra vez cando poidas, porfa, no chat. Perro siempre. Estelo claro? Pois veña. Entón, labrador ten máis que el hormiguero. Pa casa. Outro que queda sin camisola. John, grazas por vir, tío. Ou por seguirme aí. Veña, seguinte. Xente que acabades de chegar, se escribides exclamación Aldi no chat, podedes participar neste maravilloso concurso para gañar unha camisola dun grupo de merda. Vale, pois nada. Seguinte. Hostia, quedouseme bloqueado o programa da merda. Tedes que volver a notar, pues, que se me quedou petado o programa da... Hostia, que estou arrancando un show. Xa non estou lúcido, peña. Latch Tools, aquí está. Perdade, aviso vos agora cando vos teñades que anotar de volta. Damoslle 4 ou 5 rondas máis. Eu penso que xa tivemos un directo hoxe cada ayuda, non? Vale. Un segundiño, por aquí. Estimos por acá. Grazas aí a xente que está seguindo. Moitas grazas pola sub, Pablo, tío. Moitísimas grazas, de verdade. Ben, escribides no chat exclamación Aldi. Escribo volou tamén para que poidades copiar e pegar, pero bueno, xa está a xente poñendo. Veña, idelle dando. Que ainda nos quedan unhas rondiñas por aí. Cambiouseme aquí o rollo da meta. Non era esa. Pero non pasa nada. Non vos preocupedes que se quedan 7 subs para os 50. Si chegásemos no que queda de stream, que non o creo, sorteamos un abono de Candeloria. Vale, estamos 25. Vamos lle dando que tedes tempo para apuntarvos despois se queredes. Veña, 26, go. A ver quen lle toca esta volta. Joder, non quitei o volume agora. Que me pon nervioso este puto show. Isto era unha canle de música. Bueno, estamos sorteando canles de música. Eu non podo ir o de planco. De sorteo se podes. Vale, que xa se notou moi pouca peña, tío. Se non podes ir, pois nada. Queda baleira e xa está. A menos que alguén no chat... Estou mezclando músicas, perdódeme. Se alguén no chat quere ir a los bolos da mala testa, que yo poña aí a tocho rabudo e cede, ya se, pista. Que acabamos antes. Vale, a quen lle tocou? A Mari Servoy. Mari, que, tía? Welcome. ¿Estás por aí, Mari? Escríbenos no chat.
Estás lista? Escribiunos. Van tocando cousas. Vale, perfecto. Veña, imos, Agora que esta música te ensiña. A ver, tía. Deixa o listón alto, joder, que estamos dando puta vergonza. E Hugo sempre me está vacilando. Mándame WhatsApps vacilando dicindo que somos unha banda de inútiles. Vamos. Beagle ou Enola Holmes? Vou facer así como Carlos Overa. Non metas presión. Hai trampas, fai o que queiras, pero supera ese mamón. Enola. Ok, vale, entón Enola ten menos que Beagle. Ok, vale. A tomar por culo. Venga. Oh, joder, tíos, por favor. Un poquito de emoción. Hai alguén aquí que sepa xogar esta puta movida? Que o meto xa directamente. Veña, sorteame. Perdón. Acabo de echar vos sordos, verdade? Perdón. Pasa os mellores, tamén vos digo. Eu tamén me acabo de quedar xordo. Si vos sirve de algo. Bueno, hostia, perdón. Uf, sí que estaba alto, A ver, esperade. Antes de nada... Tíos, por que o puto programa se me queda en negro? Esto non quere que xoguemos máis hoxe. Peña. Volveu se me quedar en negro o programita, Vistedes a que lle tocou, por certo? A que lle tocou? Porque se me quedou petado o programa. Joder, tío, que volver a abrirlo, en serio. Veña, dámoslle dúas máis e xa está, E lembrademe que baixo o volume antes de darlle o botón. A Ramón Pinza, vale, perfecto. Ben, Ramón, let's go. Como podes ver a xente legal... Esperade, antes de nada imos baixar o puto volume, chaval. FX al 0. Está al 0, ¿no? Vale. Ramón, tío. Por favor. Faino por min. Ok. Imos, A primeira. Como que está o 100? Me cago na puta. Me cago en Dios, que se me sube, chaval. Grazas, Volk. Vale. Está o 0. Ok. Uah, casi vos mando a gaes a todos. Vale, tío. Vale, chat. Vale, bien. Estáis atentos. Muy bien. Me gusta. Sí, debos anotando para a seguinte volta, pero agora estamos con Ramón. Ramón, Forocoches máis que Pau Gasol. Joder, chaval, que confianza tienes en los pajilleros, Entón, Pau Gasol ten menos que Forocoches. Bien, tío, bien. Ramón sabe do que fala, tío. Vale, tío, Karmaland, supoño que estás posto, pero era unha serie de fai anos de pandemia, era unha serie de streamers, de Rust, se non me lembro mal. Entón, Pau Gasol ou Karmaland? He estado pensando, Ramón. Karmalón. Ramón está usando os seus contactos, está falando con toda a súa familia. Karmaland, nos di Ramón. Ti crees que se sigue buscando? Pode ser, Karmaland máis. Karmaland morreu fai moito tempo. Karmaland no seu momento buscaríase máis que Pau Gasol, pero agora mesmo non. Non pode ser, Estades todos anotados xa de volta, veña. Exclamación Aldi, 2 persoas máis. 2 persoas máis. E se non, tío, é que está sendo lamentable. Está sendo super lamentable. Exclamación Aldi, veña. ¡Ay! É que puto Hugo, tíos. Despois vou votar. Para finalizar vou votar eu un, Veña, 21, 22... 23... Vou ter que subir o premio para que vos motivedes, non? Poñer unhas birras ou algo. 25... Veña, damos ya a primeira, xa. Go! Vale, non quedou xordo ninguén aquí. Perfecto. Grazas a Volk, Si non estábamos aquí todos xa... Dígala, Camaño, que está pasando aquí? Nada, ludopatía, tía. Ludopatía. Perdade que non estou ensinando sorteo. Ludopatía, basicamente. Mira, estamos sorteando que vai participar nun xogo. E se ese xogo supera a Hugo GZ de Son da Rúa, gaña unha camisola. E queda unha oportunidade aparte desta. Entón, despois podes anotar. Vas ver como funciona isto. A peña é malísima. ¡Hombre, Paul! ¡Hombre, Paul! ¡Mi hombre!
El asesino de la baraja, tío. Paul, tío. Por favor, por favor. Aquí tedes o DJ da Rebelión do Inframundo, por favor, Paul. Déxanos quedar ben, tío. Deixa quedar a peña como ten que quedar, vale? Veña. Que foi máis buscado nos 3 últimos meses en Google? Kobe Bryant ou galletas caseras? Vamos, Paul. Vamos, Paul. Paul, podo che dar unha pequena axuda? Bueno, non digo nada. Despois digo xa. Galletas. Paul dixo galletas. Confirmamos galletas. Galletas tiene máis que Kobe Bryant. Pa casa. Sabes o que che ia decir, Paul? Que Kobe Bryant creo que cumpriu o aniversario da súa morte fai uns días, tío. E eso influe, tío. Eso influe. Nada. Última ronda. Quen queira participar ten que escribir no chat exclamación Aldi. O que pon aquí. Aquí. Vale? Si, se non, sorteo. A última volta. Vale, 26. Ok. Bueno, peña, vai a última. Sinto moito, sodes malísimos. Sodes terriblemente malísimos. 28, vale. Veña, sorteo. O confrontamento épico máis curto da historia. Que, joder, non hai ninguén que chegue nin a 10, Que isto é moi triste. Eu despois, bueno, facer, vou chegar a 3. Pero... ludopatía, chaval. Unlucky. No, Gabi, tío. Gabi. Hai un bacaloura, tío. O máis selecto do panorama galego musical participando al puto Aldi. Sí, señor. Gabi, tío, estás no chat, verdade? Bueno, supoño que sí. Voy dando o rollo. Jerusalema, tío, eso debe ser un grupo. O Vegeta777, que é un youtuber. Gabi sabía que iba a dicir algo así como ¿de qué me estás hablando? Gabi, Vegeta é un youtuber da primeira xeración, vale? Da de Rubios esta peña. Sigue bastante vixente, pero... que puxo aí, Gabi? O Vegeta, ok. Entón Vegeta ten máis. Dios, tío, sois terriblemente malos, peña. Abur. Nada, se acabó. Vamos quitar a puta música esta dos collóns. Vou botar eu unha. Imos despedir esta movida, porque levamos aquí 2 horas facendo o normal. Vou botar unha. A ver como se me dá. Pero eu necesito música, un poquito de salseito aquí de fondo. Imos poñer... Xa que tiñamos talco aí, pois veña. Venga. Vamos. LeBron James ou Ferrari, joder. Vale, eu digo que Ferrari ten menos. Vamos, chavales. Vamos. BBVA ou Ferrari? BBVA ten menos. Vale, abur, 3 millóns e pico. Nada, lamentable, peña. Lamentable. Esto non o imos conseguir, ninguén vai poder superar a Hugo. Non me explico como aquel día o cabrón foi capaz de facer esta movida, pero foi. Moitas grazas a peña que se está suscribindo por aí, que vexo que chegan os sons, pero non chegan as notificacións, non sei por qué. Xente, hoxe foi así. Foi de improvisado, non teño nin idea, nin mirei a xente que estaba aquí durante o directo. Creo que estivestedes uns cantos por un par de veces que mirei. Moitas grazas por vir. Para que non viñera ao principio de todo, joder, estás 57, la virgen. Voume despedir como entrei, vale, para que non o vira. Foi unha entrada un pouco turbia, porque non avisei a ninguén e entrei con unha careta, vale, está grabado, entón vou non repetir de despedida. Hai unha canción inteira de Rebelión do Inframundo tocada na guitarra, como a tocou no directo. Nada máis, que a semana que ven vimos coa peña do Murollón de Son, que é a propia semana do festival, vale? Entón van a estar, supoño que viremos mércores ou así, van a estar dos putos nervios, seguro, ultimando movidas. E algunha cousa máis se nos ocorrerá por aí, que moitísimas grazas por vir, que espero que o pasarades moi guai. Que eu en estes streams que veño só paso moi ben, a verdade. Paso tamén moi ben facendo entrevistas, traendo a peña, pero hai que variar un pouco tamén, e hoxe apetecíame non ter que preparar nada, sabes? Coller a guitarra e pa diante. Entón, pois nada, que vos deixo aquí ca movida esta de intro que fixen.
que agora de saída non ten moito sentido, pero bueno, que non a vira, aí vos queda. Moitos bicos, moitas grazas por vir e vendetta. Te garantizo que no te haré daño. ¿Quién eres tú? ¿Quién? ¿Quién es solamente la forma de la función qué? ¿Y qué soy? ¿Un hombre con una máscara? Sí, eso ya lo veo. Naturalmente. No me cuestiono tu capacidad de observación, simplemente señalo lo paradójico que es preguntarle a un hombre enmascarado quién es. Oh, bien. Pero en esta noche tan prometedora, permíteme que en lugar del banal sobrenombre, sugiera el carácter de esta dramatis persona. ¡Voilà! A primera vista, un humilde veterano de vodevil en el papel de víctima y villano por vicisitudes del destino. Este visage, ya no más velo de vanidad, es un vestigio de la Vox Populi, ahora vacua, desvanecida. Sin embargo, esta valerosa visión de una extinta vejación se siente revivida y ha hecho voto de vencer el vil veneno de estas víboras en avanzada que velan por los violentos viciosos y por la violación de la voluntad. El único veredicto es venganza, vendetta, como voto y no en vano, pues la valía y veracidad de esta un día vindicará al vigilante y al virtuoso. La verdad, esta vichyssoise de verborrea se está volviendo muy verbosa, así que solo añadiré que es un verdadero placer conocerte y que puedes llamarme V. Viajo por universos paralelos, podes vir. Abro de par en par esa sanela, ¿quieres ver? Ando prendido como verso por escribir. Morro por dentro en primavera o no florecer. Como un checheno enfurecido co Kalashnikov. Cego de Ristov, antes de quedar en off. Lévame por diante os, e despois killing me soft. Papamos de tranqui como un puto Strogonoff. Quen de reventar esa cadea que me apresas en descanso, acondea meu amor. Seo con limón e cólera, ponterra de por medio doera cada renglón. Mais pena que gloria amanece e a miña vida logrando a supervivencia na extinción. O poder do rico reside na tua pobreza, en aniquilar as túas ambicións. Ganas lo que fagas, deixa de quixarte tanto, pareces o muro das lamentacións. Firme decidido como un harakiri, vai e dilla sin se chao a rebelión. Vendetta! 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 Secreto que no descubierta, vendetta! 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 Secreto que no descubierta. Me recoñece, porque hago chanto la máscara. Ey, ven, no sei, non poden enganar o que loitou por ser algo máis que fugazmente. Visto pedras, pretas e obsidiana, vidro do vulcán que a bruxa me deu como escudo meu. Non lle fuxas, non ten ganas, dixo me deu stop, deu perdelo case todo. Amortigo cada golpe da crise, van de prisa antes de Heiser, coitados infelices. Cuido que falas gilipollas a uninas antípodas, vas poder botar raíces. Ante Troya, pregúntalle a Ulises, a to máis grande, ten tendón de Aquiles. A mochan que pises, pola honra das familias apaleadas polos grises. Control social, manipulan os sentidos, que apostar se fan trampas no puto casino. Apilados vivimos en celdas de castigo, que pasa se cuspimos, bombas de racimo. Cúspides conspiran reunión secretas, mentiras ditas 1000 veces llegan a ser certas. Apunta cabezas en compaixón, en cada letra, cabrón, isto vendetta. Vendetta! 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 Secreto que no descubierta, vendetta! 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 Secreto que no descubierta. Me recoñece, porque hago chanto la máscara. Ey, ven, no sei, non poden enganar o que loitou por ser algo máis que fugazmente. Visto pedras, pretas e obsidiana, vidro do vulcán que a bruxa me deu como escudo meu. Non lle fuxas, non ten ganas, dixo me deu stop, deu perdelo case todo. O dedo do medio arriba ven facendo a criba. Da igual lo que escribas si alma está fría. Nos 90 peña morta por sida, 2020 estamos mortas en vida. A diferencia da realidade que lisas, está en segundo onde queras ler esa noticia. Si algo teño claro hoxe en día é que a miña filla nunca se chamaría Leticia. Soberbia, gula, ira e avaricia, pereza, luxuria, envidia quizás.
Masticar cristais foro que fixera que sentira máis a dor da miña lingua. Castelao, Rosalía, Carballo, Calero, Manuel María, vou curar esta ferida que aniquila na Galiza tras palizas dos de arriba. Besolles na cara como fucking despedida. Recoñecer o que hago chantra la máscara. Ei, ben o sei, non poden enganar o que loitou por ser algo máis que infugazmente. Visto pedras, pretas,